Pois benvidas e benvidas ao evento máis grande, o evento máis glorioso de todo o mes de novembro. Hoxe, non mañá, hoxe é o último día do primeiro torneo internacional de Grelo. O primeiro... verdade que me estou escuitando a mí mesmo, isto volveme tolo, pero xa está correxido por mí, pola miña parte, era culpa miña. Eu, Charlie, da revista Morcego, presentando aquí, e o meu carón, o glorioso Antón Inouol, ou tamén chamado Antón Galiza, un dos seus últimos, dos seus moitos alcumes. Compañeiro, benvido a esta velada. Igualmente. Hoxe é un día especial, hoxe é un día onde Twitch en galego uniu forzas cunha chea de xente, porque aquí vai pasar unha chea de xente literalmente, imos ter entrevistas, imos ter faladoiros, imos ter partidas en directo, imos ter, non sei, creo que só falta un meteorito para que isto xa rebente de todo, pero fora diso, vai haber unha chea de cousas que dicir, unha chea de cousas que ver, durante 2 horas, polo menos este primeiro torneo internacional de Grelo, vai ser algo, eu creo, para lembrar no Twitch en galego, porque hoxe estamos todos por aquí, todos e todas, e nada, a pasalo ben. Compañeiro Antón, formas parte aquí dun grupo que está facendo algo moi chulo, como é cun xogo galego, un xogo pequeniño, sinxelo, pero facelo algo moi grande, que creo que isto é un pouco a maxia, non, das cousas deste estilo. Sí, eu sempre dixe que, a ver, cada un ten a súa opinión ou o seu enfoque coa súa canle e tal, pero eu sempre pensei que unha cousa que me molaría facer, sobre todo agora que temos unha comunidade, dar un pouco tamén non só visibilidade a nós mesmos, senón a propia comunidade e o tecido da industria dos videoxogos dentro da Galiza. Pareceme un enfoque que igual está, igual non, está ben fomentar, o vexo moi positivo que existan cousas como, por exemplo, neste caso, o tema de Arume, pois a verdade é que a tope con eles, sí que é verdade que lle deberían de pagar un psicólogo a Reisbas, pero, eso xa falamos despois en privado. Falaremos da xente que descubriu un xogo que é o xogo da súa vida ou algo así, porque isto pode xa ser un intre maravilloso na súa vida, quen gane este torneo, que ainda parece que sai gañador, porque aquí parece xa algunhas marcas insuperables. Falaremos sobre como se conseguiron esas marcas, porque creo que é importante descubrir ás veces como o plantaxamento inicial dun xogo pode ser realmente, se tes algo de habilidade, tes algo de lógica na túa cabeza, podes facer que as cousas pois sexan un pouco máis doadas, que non menos difíciles, pero un pouco máis doadas, imos dicirlo así. De todas formas, imos resumir un pouquiño quen vai pasar hoxe por aquí, a quen imos ter. E nada, leo directamente. Empezamos, como sempre, xa decimos, non los dous. Por un lado, Revista Morcego, que estou aquí representando eu, temos a Antón, pero logo tenemos, dentro duns minutiños, a Galesport, que nos vai falar esta comunidade de eSports galega, que nos vai falar un pouquiño de quen son, que fan, quen vai estar tamén eles de logo por aquí para comentar algunhas das partidas. Logo falaremos con Bradley Young que vai xogar en directo. Tamén teremos, por suposto, os creadores do xogo colectivo Arume. Era imposible que non estivesen hoxe por aquí. E teremos, en principio, os dous. Creo que había un problemiña coa cámara, non sei se ao final conseguiu solventalo, pero imos creer que sí, imos ter fe, e imos poder contar cos dous, non? Que fixeron un traballo espléndido con este Grelo, o seu primeiro videoxogo. Imos logo seguir xogando en directo con Marsh, imos tamén a Reisbas, que é case o Usain Bolt, unha mestura entre Usain Bolt e Bekele, non? Entre velocidade e fondo, este xogador é o noso recordman. Temos tamén a Dinaf, de Galician Gamer, temos, e as 10 xa finalizaremos en sí co ranking e tal, pecharemos votacións, pecharemos xa que non entren máis marcas, inda que xa será demasiado. E logo, pois, sobre as 10 10 5 por aí, anunciaremos o gañador definitivo que levará unha preciosa lámina feita polos propios creadores de Grelo, que a verdade está por aí rolando por Twitter. Puxeron ales en Twitter e tal, é moi bonita. Aí, parabéns para eles polo seu traballo. E agardamos logo falar con eles e poder preguntarlles cando vai ser o seguinte para xa ir traballando nun novo torneo. Vai haber un torneo internacional por cada xogo de colectivo Arume, non? Poderíamos. Antón, ti que Grelo, como ves? Un xogo que un pouco non sabíamos que podía dar tanto, non? Eu, honestamente, vou dar a miña opinión, quizáis levemente polémica, pero eu vexo como que tiña un enfoque inicial que era a habilidade e a xente o convertiu nunha especie de xogo de farmeo moi curioso. O cal me parece, por un lado, un enfoque que eu non lle daría, pero por outro lado é bonito ver como a xente, digamos que colle un videoxogo, rompe a idea inicial e consigue facer outra cousa del que
por un lado, lles mola, están a tope con ese farmeo. Reisbas, non sei, este home é sobrehumano, o que fixo a min petoume a cabeza de xeito increíble. Eu non sería capaz de facer o seu récord, que sinto moito, pero só pensar en estar unha hora nunha partida de Grelo, a ver, mólame moito o bonequiño de Grelo, o mapa e tal, e focei un pouco cos seus fondos e cousas varias, pero pensar en estar unha hora na partida, Reisbas, eso non son maldito héroe, que o saibas, isto non o fai todo o mundo, pero aparte diso, non sei, así que é verdade que ao principio o plantexei cando xoguei un pouco como un xogo de, pois iso, habilidade, o típico videoxogo de facer unha run, chega un momento que morres e volver a repetir e tal, pero sí que é verdade que non xogaba tan estratégicamente o tema dos osos, pero vin que a xente comezou a farmear osos, é dicir, repetía partidas ata certo punto, gañaba osos, acumulaba osos, e así sucesivamente ata facer esa run final, entre comiñas, esa run, digamos, o intento bo, no que realmente facía miles e miles de puntos. A min eso voloume a cabeza. Non sei cal é o teu enfoque disto, pero, Eu creo que a min gusta moito que a xente que xoga videoxogos teña a mente tan aberta como para descubrir as mellores tácticas para conseguir os obxectivos finais, non? Evidentemente, Grelo ten un planteamento sinxelo que é simplemente facer unha run, non? Que sería o planteamento lóxico de, vale, corro, brinco, o que teña, non? 600, eu creo que sen resucitar ou así, creo que un 600, que 500 creo que fixen eu, algo así. Pero, claro, logo, como empezas cos osos, daste de conta de que podes facer algo, podes facer un pouco de lío, non? Como dicías ti. A mí sempre me gusta ver como a xente traballa a cabeza para poder facer estas cousas, non? E non sei. E o xogo está aí, non? As leis, nós non puxemos ningunha regra, ningunha directriz concreta, entón feita a lei, feita a trampa, non? Iso por suposto. Recordarvos agora tamén, Twitch en galego naceu, eu creo que como unha especie de colectivo evidente, non? De X streamers, de X xente que está aquí traballando arreo, pero un dos obxectivos evidentes antes da formación como tal de Twitch en galego era proclamar ou intentar pedir ese Twitch en galego que temos aí pendente, non? De conseguir que Twitch recoñeza o galego como lingua de streamear, porque aquí estamos como algúns divididos, non? Uns din que poñen que están en español, outros din que en portugués, outros que en alemán, o que queiran. Pero realmente molaría poder poñer en Twitch a nosa lingua, non? Que é o galego. Entón estamos aí, xa sabedes que hai unha citación, non? Un eventiño así de sinaturas para recoller, porque ti en Twitch podes abrir este tipo de cousas para recoller firmas que apoyen a entrada nunha lingua. Entón lembrade iso, por aí temos a dirección por Twitter, temos a dirección polo Discord, podemos pasala. Aí o tendes en pantalla, ademais agora mesmo, que é Add Galician Option on Live Stream Information Settings, que simplemente para poder traballar coa nosa lingua, non? Sempre que fagamos streamings. Oxalá pronto nos escuiten e poidamos tela, porque sería o primeiro gran logro, non? De dicirlo así, o primeiro gran logro mellor este torneo é crear esta comunidade, pero máis aló diso sería absolutamente bestial poder ter o Twitch en galego, dende logo. Non, Antón? Sí. A ver, esta petición, en principio, foi, digamos, dunha persoa concreta, pero sí que é verdade que cando formamos Twitch en galego como grupo, que ao principio era un proxecto de Agos, a proposta, por outro lado, veu doutra canle e tal, pero no momento que nos juntamos un pouco todos, se volveu un pouco este rollo colectivo de realmente intentar facer presión ou chamar un pouco a atención e tal, para que a nosa lingua pois esa recoñecida nunha nova plataforma como esta, porque, a ver, sí que é verdade que te limita moito cando estás quizáis buscando contido en Twitch, a xente que busque contido por idioma, no noso idioma non pode buscar, entón o único xeito que tende a topar xa non a xe persoa ou a min concreto, senón a todos, a toda esta rede de persoas, e buscar a man, e isto, a ver, é un pouco ortopédico, entre comiñas, todavía. Non sei, acabar este recoñecemento, pois, na verdade que sería moi positivo. Pois feita a introdución, feita a gloriosa introdución deste primeiro torneo de Grelo, imos presentar os primeiros invitados da noite. Temos a Millán, do xente de Galesport. Compañeiro Millán, que tal? Todo ben por aí? Están aí conectando? Aí o temos, xa presente. Hola, boa tarde. Boa tarde. Que tal, compañeiro? Estrenándonos, que
que é a primeira vez que facemos un acto público aínda, sí. Que non é pouco, que xa é moito. Xa estades aí polo menos. Xa estades. A pregunta primeira que vos queremos facer é simple. Ti mesmo, non? Quero dicir, unha presentación, non? Do que é o Estamos Galesport. e... Espera, Charlie, que creo que te perdí. Sí, non te preocupes. Agora. Volve a repetir, porfa, perdoade que non sei Sí, a nada, conexión. nada. Simplemente darche a ti a palabra, non? Para que nos expliques un pouquiño que é Galesport, que pensades facer polo mundo adiante. Bueno, primeiro gracias por estar nesta final histórica do torneo de Grelo, que é unha verdadeira honra. E logo, a ver, nada máis que sumar. O sea, a intención da asociación é sumarse a todos os colectivos, a todas as entidades que xa estades traballando, sobre todo para visibilizar os eSport, visibilizar videoxogos e facelo en clave galega, que sempre pensamos que todo é a nivel internacional ou mesmo a nivel castelán, pero bueno, que aquí, como podes ver, temos calidade de sobra e temos moita capacidade de crear, tamén de competir, por suposto. Quen estades detrás? Así, nomes propios? Hainos? Sí, a ver, o sea, para presentarme, neste caso son o presidente, pero se cadra son a persoa menos vinculada, non, a tema de eSport, porque sí que me dedico a eso, pero a nivel investigación na universidade, non? Conozco están Cristian Espartaco, que é adestrador de Culás e tamén do Milan, de Brawl Stars. Temos a Vidal, Javier Vidal, que tamén é caster. Temos a Virus. Tamén temos algunha participante, bueno, ahora non vamos a decir, no proxecto de Neox, de Top Gamers. Vale, bueno, somos así unha xentiña que nos fomos conhecendo. Tamén hai moita xente por detrás traballando e que quere entrar, xente fora como Julia ou Alberto de Vigo. Bueno, somos un grupo de xente que a intención é sumar principalmente. Algún obxectivo a curto prazo así que teñades ou algún eventiño xa do que nos podedes falar? Bueno, tivemos un evento organizado na Casa Xuventude de Ourense e que tivemos que anular polo tema do coronavirus, entón a nosa intención é volver a retomalo. E bueno, e hai un par de cousas que non falaremos agora, pero que a partir do luns falaremos con todos vos. E creo que a curto prazo, aparte de visibilizar o que son os eSports, non? Que bueno, aí hai un salto xeneracional, non? Que pensan que os eSports ou os videoxogos sirven para atontar a mente, non? Bueno, ata a faina do presidente de Estados Unidos, o que era presidente ainda xustificaba. A non ser realmente a parte do galego é moi interesante tirar polo tema da igualdade, non? Hai moita queixa polo tema de conflitos que pode haber, non? Polo tema de a muller nos videoxogos, non? Entón, a intención é potenciar que a inclusión totalmente de todo o mundo, non? É fundamental que desaparezca, non, esas barreiras, que tamén hai esa barreira de cristal nos videoxogos cara a muller, e que, bueno, que visibilicemos que perfectamente é necesario, ademais, que entren, porque canto máis xente, moito mellor. Totalmente. É un tema que sempre que temos tratado xa, non, Antón? E falábamos hai pouco, non, de oxalá reunir máis nomes en feminino nestes grupos, nestas comunidades. Sí, de feito, eu non o considero unha tarefa doada, para nada. É dicir, pode que sou un pouco drástico, pero o mundo dos videoxogos, a muller xa non é que sexa menor ou maior, é que ten pouquísima menos visibilidade. Iso moitas veces fora do mundo do videoxogo contribúe a xerar esta imaxe de é un mundo de homes, e iso non reflexa a realidade. Pero para nada, a realidade é que é unha industria máis diversa, pero moitas veces entre que hai certos teitos de cristal que esta visibilidade non se produce, hai unha imaxe totalmente incorrecta do que isto é unha cousa que penso que dende diferentes ámbitos se pode corrixir, dende o ámbito de streamers, dende o ámbito de grupos de eSports, dende o ámbito incluso da propia industria interna de como se desenvolve. E bueno, non sei, a min honestamente me molaría que esta imaxe
comezase a mudar dun xeito serio. Sí. Oxalá. Estamos traballando niso, non? Ao final, eu creo que todos un pouco estamos poñendo a nosa parte. A ver se pronto tamén o temos resultadiños. Hoxe, por exemplo, claro que teremos, non? A unha rapaza por aquí connosco, unha rapaza que ademais é genial, fai uns streamers, uns streamings, perdón, bestiais, e hai que apoiala máis. Imos darlle paso xa, imos despedir a Millán, imos darlle paso a Brais, que vai xogar aquí unhas partidiñas en directo, a ver que pasa, a ver se hai unha sorpresa agora, rompe o xogo e conseguimos ver o 9.999 na pantalla, non sabemos. Millán, representando a Galesport, graciñas por estar hoxe por aquí, botarnos unha man e o que faga falta. Vale, gracias a vos, falamos. Aburiño. Encantado. Pois nada, conectará ahora Brais, aparecerá aquí nas vosas pantallas, xa está aí, Hola, temos boas. aquí a lucindo lez azul, lucindo camiseta con Betamax. Que teño aí o RGB. RGB. Pois nada, Como todo gamer que se prece, sen LEDs, por non suposto, é sen gamer. LED non hai gamer. Brais, unhas preguntas antes simplemente. Nervioso por xogar en directo? Porque claro, isto é como con público, isto xa é outro nivel, Sí. é unha cousa... Nada, por xogar en directo non. Estou nervioso por a ver que tan malo fago e que despois veña Reisbas e me vapulé. Claro, ese é o problema, ese é o carallo, como dicimos por aquí. Sí, Pois nada, pero Brais, sí, cando queiras comparte por aí a fermosa Sí, claro. pantalla do navegador de Grelo e imos ver, comentar algo entre xogas. Ok, creo que está aquí. Vale. Vese? Xa o temos por aí. Vale, pois eso. Estiven aforrando un par de osos antes para non morrer demasiado pronto. Que si non, Bueno, iba a ser... claro, se alguén está aquí e non coñece Grelo, xa sabedes, o xogo é un endless run, é dicir, tedes que ir saltando por aí, se coñecedes o xogo de Google famoso do dinosaurio, pois é algo moi similar no concepto, evidente, e temos que ir esquivar por un lado as tumbas do chan e por outro os nichos e por outro arriba os morcegos. Efectivamente. Claramente inspirado na revista Morcego. Correcto, E nada, esos morcegos e mentres que collemos os na osos. primeira versión non estaban, de feito. Na primeira versión non estaban. Esta versión xa... a versión Reisbas.0, podemos dicilo. E nada. Abaixo ten o marcador máximo, que é 2.976, que sería a marca máxima que logrou Brais neste caso. E arriba vai sumando pouco a pouco os metros que está a facer agora mesmo. É moi sinxeliño, eu creo que un xogo ademais moi accesible para todo o mundo, tendelo tanto na aplicación móvil de Android, iOS tamén. Non, verdad? Só Android. A Play Store, eu creo que Play Store non está en iOS. Sí, eu creo Eu penso que non están iOS. Eu tamén creo que non. Pero vaya, téndelo entón en Android, e senón no navegador calqueira por aí podes acceder a él. É un xogo, eu creo, moi accesible para todo o mundo que queira botar unha partidiña. E nada, outro día comentaba, non, aquí os propios de Colectivo Arume, que tive a sorte de falar con él, que levaban como 50.000 interaccións, xa, con xogo con unha auténtica barbaridade, non? Para un xogo que, bueno, un xogo pequeniño, unha xente que empeza agora nisto. É verdade, parabéns para eles. Logo comentarémolo, obviamente, con eles, pero vaya. Di aquí, non, Edu, que comenta Edu Ramos, un dos colectivo, dinos polo pinganillo, di que non está en iOS porque vale demasiado entrar na App Store. Manda carallo, Apple cobra por existir xo. Esta é a maravilla da tecnoloxía de Steve Jobs. En fin, xa sabedes, cando chegamos a 200 metros percorridos, a velocidade mantense. A partir de aí non sube, pero como vedes, ainda estamos a piques de chegar a ese linde, como diríamos por aí. Brais, como vas? Nervioso? É o peor trasecto para min, os 200 primeiros metros. Son a clave de Grelo, podemos apostar que é a clave do... Sí, eu creo que sí. A partir de aí sae un pouco de práctica, moita sorte e as ganas que teñas de seguir intentando. Merda. No. Xa sabemos, podemos revivir se temos 25 osiños na nosa conta. Efectivamente. Gastámolos. Imos a ver hasta onde Bueno, vexo polos marcadores que levas un ratiño xogado aí con 300 osos acumulados. Sí, estiven un pouco farmeando, como se lle di, os osos antes do directo. Bueno, a ver si así tiña un colchón, por así decirlo, e non espetarme nos primeiros 200 metros.
Creo que todo o mundo é o que máis nos fastidia, non? Porque se ves, cando estás xogando un bo anaco, Verdad. tes a inercia da velocidade. E cando Sí. empezas dende cero, parece que estás como a cámara lenta, en plan, fas os movimentos que sempre acaban en morte por calcular demasiado rápido o momento. Todo ten a súa ciencia, todo ten a súa ciencia. Aquí hai que sacar a punta. Efectivamente. Ademais, os morcegos, joder. Brais está perdendo a concentración. Sí, sí. Isto de falar e xogar é algo moi complicado. Que supoño que todos os que streameamos nos dimos conta. Pero bueno, vais elevando. Decía que os morcegos teñen un diseño moi parecido aos osos e cando vas tan rápido, ás veces ves un morcego e saltas pensando que un oso, Upo. Guai. Mira. Aí está. Falando do problema. Pensa nunha cousa, é dicir, algo tiñan que poñer para frear as reisbas nalgún momento. Pero ese está nervioso, non podemos con el. Outra cousiña do xogo, evidentemente vedes como ese oso que está por aí abaixo vai como minguando. Iso é que obliga, evidentemente, o xogador a coller osos, porque senón iríamos sempre por abaixo e só saltaríamos ao que ven sendo as tumbas. Non, a graza ir... Non, é obrigatorio, máis que graza, é que temos que coller os osos de arriba para non morrer, literalmente. Non é outra cousa. A verdade é unha mecánica ben deseñada. Aí o colectivo Arume fixo... É intelixente no sentido estricto, non? De ter os osos e os morcegos, ou a engadido dos morcegos, porque realmente engaden unha dose de dificultade bastante contundente a hora de xogar. Epa. Perdín un par de osins por aí, non... Epa, Bar, non está tocando, a mando do morto. Sí, eso sí, a veces dá a impresión de que non toca, pero supoño que será polo movimento do sprite. Famoso hitbox. Se aparece o LOL esto con hitbox falsas. Sí, protestando, ademais. Podemos empezar a decir falta dano. Se queremos protestarse de todo, podemos decir falta dano. Eso foi na cabeza e non sei por qué tal. Podemos empezar a promulgar. Estamos a nos 500 metros, medio kilómetro. E ainda non atopou a súa familia Grelo. A ver se esta noite conseguimos que Grelo chegue ata os seus antigos donos. A ver se conseguimos revivir realmente. Sería verdad, un easter egg, ¿no? Que dirían, como se chama? O bo de Pascua, que ven por aí na traducción. Pero dame a min que desta non vai ir, a non ser que consiga moitos osos agora, porque estou quedando cun pelín de fame. Ten fame. Epa. Tiña fame e comín a pedra. Ui. O que non sei eu que cando compartes pantalla tamén se comparto o son teu do ordenador, por iso non oímos nós, pero ti eres do que desactivo o son para xogar, porque hai xente que eu desactivo. Que lle molestaba o tema rítmico, non? Iso que tenga, cuidado, isto non queremos dicir que o son dos xogos é malo, todo o contrario. Todo o contrario, a verdade é que ten unha banda sonora bastante original e chula. Pero é verdade que vin que varios do de vos estabades desactivando o son porque dicíades que era máis fácil así non perder o fío do... Merda, non pulsara na pantalla. O que Carlos educadamente quere dicir é que hai xente que tan o concepto de, penso que Hardcore deste videoxogo que desactiva o son porque así se concentra mellor e necesita entrar en este estado que no mundo dos videoxogos se chama fluidez, porque senón é como que non chegan. É dicir, ese é o nivel de competitividade que conseguiu xerar este videoxogo. Honestamente penso que os seus creadores non sei se imaginaban que a cousa se iba a desbancar tanto, pero é así. É dicir, a xente desactiva partes do propio videoxogo para xogar mellor. É que é unha pasada. O que está a xerar este xogo, que de base é un concepto simple, casi morro de fame, pero non sei, está creando unha comunidade hardcore gamers, por así decirlo. Unha nova lenda de... Brais, isto non sai. Isto non. Estou quedando sin osos, sin comida. Imos dicir que te unha oportunidade máis. Esta é a última xa, porque xa non chegan os osos. A non ser que consiga... Se consigo 5 antes de espetarme, teño outra oportunidade. Merda. Non puido ser. Non puido ser, non. Non puido ser. Brais, graciñas por estar por aquí. Grazas a vos.
É un placer, sobre todo porque ao final eu creo que a xente como a ti, xente que estaba dando caño ao xogo, subindo as capturas, realmente pola que se fai o torneo un pouco, non? Se non participara a xente, isto non tería ningún sentido. E vos, joder, tomástelo moi en serio. Sí. Iso sempre é chulo. Sempre é chulo. Ademais, a mí motivábame sempre ir como por detrás de Reis. Eu cheguei a 500, el chegou a 1000 e eu digo, quero chegar a 1000. Cheguei a 1000 e vin que el chegara a 4000. Eu, bueno, vou chegar a 4000. Non o conseguín, quedeime 2000 e pico. E de repente vexo que el chegou a 7000 e eu dixo, mira, paso. pero sí. Pois nada, graciñas, Brais, por estar por aquí. Logo volveremos a retomar a conversa. E imos invitar agora, 8:30 xa da tarde, levamos media horiña de directo, imos invitar os creadores da peza, os creadores da obra, do colosal Grelo, os famosos, algún día seguro que sí, os queridos colectivo Arume. Temos por un lado a Edu e por outro a Pedro, que están por aí os dous. Hola. Benvidos, compañeiros. Hola. Ben, non sei, primeira pregunta, eu creo, antes de falar en sí de colectivo Arume, agardabades tanto éxito de Grelo aquí, dun torneo, unha tolemia colectiva absurda, que fale primeiro, non sei, Edu, se queres dar a palabra por ter unha orde. Vale, eu creo que falo por los dous cando digo que estamos completamente abrallados, estamos flipando co feedback e coa resposta da comunidade, porque ao final é un proxecto, no, que fixemos en un período moi limitado de tempo, nun día, xa te digo, e a xente está, non sei, estamos moi sobrecollidos, a verdade. Non sei se iso tamén aporta certo vértigo para a seguinte obra. Ten que estar á altura ou superar a Grelo. Eso non sei se é un problema para vos. Dale, Pedro, fala un pouco. Eu creo que, o sea, temos bastante confianza no seguinte proxecto. Ademais, Edu tivo unha idea bastante boa e creo que, de feito, podo aventurar a dicir que vai ser bastante máis adictivo que Grelo. Pero bueno, todo verá. Podedes adiantar xénero ou etiqueta ou similar? Vai ser tamén un xogo de móvil, non? Así tamén medio arcade, pero vai ter moito máis contenido que Grelo. Vai ser un pouquiño máis complexo. Ou iso intentaremos. Pois nada, aproveitando, por se alguén non vos conoce... Bueno, Antón, fala. Eu teño unha curiosidade. Sei que é unha estupidez, pero videsme deixar facer esa pregunta. Vos desellanchedes Grelo como entendo que un can de osos, non? Sí. Xa sei o que vas a preguntar. Vale. Entón, a pregunta é, por que ten orellas? Pedro. Levo Pois, como, non a sei, ver, moitas temos- partidas rayándome que con este detalle teño curiosidade. Por favor, contádeme isto. Sí, de feito, temos unha broma respecto a isto, o sea, respecto a iso. Non é canon, digamos, da historia de Grelo, pero sí que pensamos que o feito de que Grelo teña orellas é precisamente o motivo polo que está na tumba, porque resulta que as orellas de Grelo son tamén de oso. Entón, digamos que un perro teña orellas de oso non é algo que facilite moito a súa vida. Así que poderíase considerar esa explicación. As orellas de non cartílago máis riquiñas da historia. E temos en pantalla a lámina que se vai, bueno, que vai ser doada a o que gañe este torneo, que en principio temos gañador, pero xa o veremos como acaba ou non. Isto nunca, aquí nunca non se vende a pel do oso antes de cazalo. Pois temos aquí a verdade que é unha moi bonita, non sei, en plan, canto mide, que ao que reciba canto vai ler esta lámina? É unha 3 ou así? Pois sí, pois a verdade é que non pensei aínda na impresión, está feito en A4, entón terei que mirar o... Sí, o sea, en realidade a cor é digital, o debuxo está feito a man, e logo teño que mirar os tamaños de impresión e ver como queda e tal, pero iso, espero que quede ben, a verdade. Falando, tamén aproveitar que vos temos por aquí, a mellor alguén no chat non vos coñece a nivel persoal ou a nivel colectivo e comentar un pouquiño se queredes que é colectivo Arume, non? Ou cales son polo menos os obxectivos que tendes vos, as vosas aspiracións neste mundiño de videoxogos? Queres que fale eu, Pedro? Sí, que ti controlas mellor. No, bueno, nos nacemos co obxectivo de crear un colectivo de artistas que cooperen entre sí para difundir produtos culturais en galego, simplemente para crear unha comunidade de artistas no noso idioma
que, bueno, creemos que fai bastante falla. E agora estamos cos videoxogos, pero, bueno, queríamos un pouco aglutinar, pois, todos os produtos culturais de Galicia, a verdade. Ese era o obxectivo, servir de plataforma para artistas. Dende que empezastes, alguén intentou achegarse ou recibistes algún sinal? Sí, recibimos un mensaxe dunha persoa que se dedica a diseño de videoxogos que decía que lle gustaría cooperar en algún proxecto e tal, e estivemos falando con el. De momento, sí que temos pensado varias personas de colaborar con elas. De feito, para o seguinte proxecto, mellor, estamos aí pensando... non se pode desvelar. Non se pode desvelar, eu entendo que hai que ir tirando a ver se sai o asunto. Non sei, dixestes que Grelo nacera nun día. A min, como son un manco coas tecnoloxías no sentido estricto de crear, non de escribir sobre elas o mellor, pero sí de crealas, non sei, a min pareceme como pouquísimo tempo crear un xogo así. E non sei se para vos é un esforzo, realmente foi un esforzo brutal ese día de isto ten que quedar hoxe, ten que sair, non sei canto esforzo intelectual e de mano de teclado tendes aí, non? Esa coordinación, entendo, incluso entre vos, para que un deseñe outro programa e outro... Pedro, se queres ti. Sí, o problema a hora de contestar esta pregunta é que, claro, eu non teño nin idea de programar. Entón, só podo falar do meu punto de vista que, bueno, o sea, é o diseño do videoxogo, o pixel art, que é dicir, é un xogo que non requeriu tampouco moito traballo nese sentido porque, o sea, os elementos están moi definidos, son unha serie de tumbas, está as animacións do can, que creo que foi o máis difícil, pero logo o resto, en realidade, tampouco foi demasiado complicado. Había que simplemente fixarse en que quedase bonito, que bueno, iso, o traballo de grupo con Edu, que non sei se lle deu moitos rompecabezas programar o videoxogo. Que dis, Edu? A ver, eu creo que a base do xogo, ou a mecánica básica, a fixemos bastante rápido. Despois, o que casi leva máis traballo o rollo de pulir o xogo, que quede todo ben, ver pois todas as casuísticas que, sabes, hai como certos detalles que ao mellor pois tes que pulir ben para sacarlo ao mercado. Pero, bueno, eu creo que eso, a mecánica fixemos moi rápido porque ao final é algo moi simple e eu pois xa levo o meu tempo traballando con motores gráficos, entón pois, bueno. A experiencia é un grado final, claro. Vale, e unha pregunta. En que momento decidichedes meter os morcegos? Os morcegos... Non me lembro. Non sei. Ademais, foi durante esa semana cando comenzamos a ver que o xogo bueno, estaba sendo a xogar por moitísima xente e tal. Decidimos meterlle algo máis porque sentíamos que estaba un pouco baleiro. Entón, creo que, bueno, cando desellamos Grelo, o que dixemos é que tiñamos que facer algo moi acotado, algo que realmente fose, digamos, un proxecto realista, porque xa levamos todo o verano falando de facer plataformas, non sei que, proxectos que non chegaban a ningún lado, porque, claro, eran super amplos. Entón, decidimos primeiro facer algo moi básico, é dicir, algo que pudésemos realmente facer, sí que logo xa ir metendo máis elementos, como foi, por exemplo, tamén esa lápida, que é un obstáculo máis alto, e logo tamén o morcego. Porque, bueno, tamén foi unha cousa de tomar inspiración de outros xogos, de ver, sobre todo, clásicos para Game Boy e cousas así, tamén para a paleta de cor. Estábamos, de feito, entre un morcego e un corvo, pero como eu xa tiña certa experiencia animando morcegos, decidimos meter morcego. Tendes pensado participar en algún allán así destas galegas que se van, bueno, cada X meses, non? Cada 2 meses, así o mellor, agora co coronavirus é certo que está todo un pouco máis paradete, non? Pero estades pensando en participar en algún allán destas de Game Jam, vaya? No Molaz, por exemplo, xente que fai ali en Coruña. Non sei, o sea, a corto plazo, polo menos, sempre queremos participar, sempre temos máis ilusión, pero ao final sempre nos surxen cousas e non podemos, non sei, a verdade, hai esta Game Jam dentro de pouco. Que dicir, Pedro, non sei. É un pouco complicado porque, o sea, hai que ter en conta que
Bueno, Edu está facendo máster, eu estou facendo o último curso da carreira, entón digamos que xuntanos sempre todas as cousas e ao final é un pouco caótico. Entón sí que preferimos ir pouquinho a pouco facendo o que podemos, sí, non deixar de lado tampouco o resto. Pois nada, graciñas por estar aquí. Unha cousiña máis só antes de rematar. Dicir a todo o mundo que volveremos a estar con vos para a entrega do premio final. E tamén saber se a lámina vai poñer o nome do gañador. Non sei se pensaches modificalo aí para engadirlle... Pois podría ser unha boa idea, de feito. O sea, o que tiña pensado era facerlle unha dedicatoria por atrás, unha firma, un debuxo, pero sí, podría quedar ben. É unha opción, a verdade. Pois iremos vendo. Bueno, o que te dixas que és o creador, aquí ninguén vai obrigar a naide, pero vaya, graciñas aos dous, Pedro e Edu, por estar hoxe aquí. Logo volveremos falar. Un placer, moitas grazas. De momento, imos dar paso ao noso querido Iago, o noso querido realizador hoxe tamén, aparte de levar Recuncho Gamer, aparte de ser un auténtico, como se diría, un auténtico fenómeno do Sonic, polo menos. O enfermo, igual. Un enfermo tamén, e mesmo de crear tutoriais bastante útiles para saber como podemos conectar, por exemplo, unha Play 2 a un PC, facer moitas cousas últimamente, que está dándolle unha vida tremenda a YouTube, unha vida tremenda a Twitch, junto con outra xente. Aquí temos a Iago Gordillo, creador de Recuncho Gamer. E se te olvida un detalle, é o ideólogo do farmeo en grelo. E o ideólogo, mente pensante, farmeo en grelo. Bueno, igual hai varias correntes de farmeo que igual non sei, a única. Iago, antes de nada, por se alguén está despistado, antes de xogar, fálanos de Recuncho Gamer, xa que estás aquí, un pouco de autobombo. Moi ben, pois Recuncho Gamer é un proxecto así que comecei fai pouco máis dun mes, principalmente baseado no YouTube, como ti dicías, pois con vídeos, sobre todo, enfocados hacia videoxogos quizá máis antigos, porque tamén xa sabemos que non se pode xogar a todo novo, entón tiramos do que xa imos coñecendo. E nada, pois iso, falando un pouco así de intrahistorias dos xogos ou tamén eso, unha especie de tutorial de como xogar con consolas vellas. E logo tamén pois, nos espallamos por aí polo... Desto que tropecei no Twitch e aí quedei tamén, porque a verdade é que a comunidade, moi ben, a comunidade de Twitch en galego, a verdade é que acolleu, bueno, xa non só de Twitch, senón tamén no de videoxogos en galego, acolleume de unha maneira maravillosa. Entón, bueno, pois aí tamén estamos no Twitch e tamén, pois agora tamén eso, comezamos aí un podcast na canal de YouTube, tamén falando un pouco sobre videoxogos. Así que ao final, bueno, eu creo que é interesante que se fale máis de videoxogos en galego e intentamos poñer un pouco aí tamén o grande área. Exactamente. Pois nada, Iago, abre se queres o navegador para demostrar a túa dote brutal e absoluta con grelo, porque ti és un dos que estaba aí arriba nas tabuas. Ideador, non sei, do resurdimento de grelo, o sea, hai un resurdimento galego, Iago foi o resurdimento do farmeo neste xogo. Vale, aí o entendes con 1035 Vou explicar, claro. Eu xa estou aquí en media partida porque... xa está. Estou en 1095 metros. O sea, tomo relevo de onde estaba Brais. A ver se algún sumando chegamos onde está Reiswag, que creo que non vai ser o caso. Entón, bueno, puxemos darle por aquí. Xa vedes que estou un pouco esfameado xa. Sí. Entón, aquí, primeiro oso, vale. Diría. Xa vedes que isto xa vai a velocidade... De cruceiro. Sí. Isto é xa o tren... Coruña-Santiago. Miralle, podedes observar os nosos, bueno, eu sempre digo ouvintes porque estou acostumado ao podcast, non? Pero neste caso os nosos espectadores e espectadoras pois teñen aí esa mirada profesional de Iago, non? Eses ollos que se iluminan dun cor verdoso mentras compite nesta carreira, nesta run, onde ten moito que demostrar e moitísimo que perder realmente, non? Aí está. Sí, no, pero de feito o caso é, eu conto cal é a miña intrahistoria, que o problema é que é un morro de fame, non é por farmear, o sea, o farmeo xa está cumplido, o problema é morrer por falta de fame. O sea, eu teño morto por 700... Ti xogas en modo hibernación, rollo, acumulaches moito para non ter que coller nunca máis un oso durante a partida, só simplemente tirar cara adiante. Só necesario para a supervivencia. O que pasa que a veces olvidas, me cae. Entón, contanos, Iago, en que, vou non expresar así, en que escuro momento da historia se che ocorreu empezar a farmear neste videoxogo? No momento en que se podía. Entón, dixen, bueno, pois vou a ver que pasa se podo continuar as veces que queira. Entón, claro, a ver, o ideal tampouco é morrer cada 10 pasos. Cada 12, cada 13 está mellor. Eso xa é outro tema, pero...
Sí, ben, a ver, se isto é unha carreira de fondo, digo, pois ímonos facelo de fondo. Entón, claro, a parte de ter osos, teño a coberta. O problema agora é o de ter habilidade para non ir deixando escapar osos, porque como ben sabedes, de cando en vez, como vai pasar, no, cueste non pasou, de cando en vez hai algún que sai cerca dun morcego, non quero dicir nada, Carlos, entón aí fastidia un pouquiño o arran. Xusto ahora estamos en outra- así bastante... Imos, bueno, xa sabedes que no Twitch de Morcego, da revista Morcego, non? twitch.tv/revista Morcego, tendes a clasificación en directo. Teremos o primeiro, segundo, hai 10 nomes aí, ben feitos, que van desde os 12.534 metros de Reis, esa auténtica marca, ata os 823 metros de Hasansiño, creo que pon aí, non? É un S, creo que é un S, o tema. Houve participantes virtuosos como Terbutalina que sorprenderon de primeiras, non? Cunha moi boa run, que agora están de octavos con 1002, e logo, pois, xente, por suposto, como Vitro Bello, de terceiro, e Recuncho Gamer, no sentido de Iago, con 4.793 metros. Nada mal. Iago concentrado. Sí, no comeza a fame aí. Claro, que comentaba desde Terbutalina, por exemplo, colocáronse de primeiros. Cando mandaron o resultado foron os primeiros. Aí creo que foi na primeira, segunda xornada do torneo. Entón, claro, o que falaba antes da música. Vos ves tamén que estamos aquí agora sen música, por bueno, tamén hai que falar entre nós, non tema de volumes, pero estiven facendo probas de verse, por exemplo, cantando unha canción de Terbutalina, a cousa ia mellor. Sí, sí. E te dicir que, mentras duraba a canción de Terbutalina, iba ben. O pasa que as cancións de Terbutalina, como sabes que este rollo así un pouco punk, pois as cancións de punk son máis ben curtas, entón foi rematar a canción e espetarme contra unha lápida. Pero, bueno, pero viches que había algo aí, había algunha conexión. Había algunha conexión, sí, entón, entre música e marca. Temos aí algunha posibilidade de ver esas conexións? Temos o top 3 sí. de... Claro, que estou aquí de realizador tamén. Veña, dalle aí o play. Claro. Realizador na sombra. Realizador na sombra, dalle o play. Eu estou vendo facendo aí xestos, debaixo, eu creo que en breve... Aí está, mira. Aí está. Waiting for love, waiting for love. Para aí. Dios, non podo mirar o videoclip. Porras. Bueno, hai que explicar isto, porque isto foi un, digamos... non, o seguinte vídeo, non sei se repite, sí. Isto é un comezo de vídeo de Twitch que era formato morcego. A cousa era, eu estaba intentando descarregarme o xogo que iba a xogar, entón, mentras tanto, pois, a xogar o grelo, polo tema de intentar que funcionase, o sea, polo tema de probar o tema este da música, pois digo, non podo poñela en alto porque salta o copyright, entón, pois tarareo. Entón, pois aquí a xente amable como Inowall ou a Gorregosa, pois comezaron a capturar clips, que se iso, creo que vai poñer outro, vou a se morrará pronto, imos vende tempo, non? Sí. De momento, sí, non te preocupes. Sí. A mí recordaba moito o meme aquel que había un rapaz que estaba cos cascos pola rúa, non? Empezaba a cantar o momento álxido da canción. Pero claro, el tal como non se escoitaba a sí mesmo realmente como era a situación dende fora, que era, evidentemente, difícil de levar. Eu que me pregunto, se eu xa estaba así, sendo o segundo, non quero saber como eran as partidas de Racebus a nivel musical, porque creo que tamén, bueno, deixo vos aí a pregunta para que lle fagades logo, porque creo que tamén, eso, o momento aí de fluidez que decía Antón. E aí, saltando o morcego, que non me xo a copiar ese oso. Esquivada, que nivel. Sí, pero pasa... Estás a punto de... Sí, pillei un cocú. Bueno, Iago, como xa tivemos unhas cantas charlas ao respecto deste videoxogo, vou te facer unha pregunta. Ti que versión prefires xogar e por qué? A ver, o erro meu digo, porque comecei a farmear, digamos, no explorador, que é o que estamos vendo agora, pero en Android, ao ser a pantalla máis pequena, e a ver se espera de momento que vou aquí a autonarrarme a ver se chego o oso. Ai, no. Pois ala, foi. Eu vou que vou deixar por aquí. Se que eso comezamos outra, pero igual non sei se merece a pena. A de móvil, o que ten é que, pois, como ten o botón de pausa, pois tamén, para tomar algún respiro, pois ven un pouco, por se non acabas aquí ca vista cruzada, senón. Sí. Esta, bueno, tamén faz pausas entre morte e morte, que é outra maneira de tomalo, como
como intención. Non sei se queréis que lle dé outra así pequeniña, pero creo que o de Rei Soas xa non vai sair. O sea, venga, eu creo que unha máis podes votar que Cedo, ainda estamos en horario. Ainda estamos en horario infantil. Vou usar oso xa con 2 metros. Estou así ahora de xa de rendición. Imos recoñecer. Bueno, Hai dice moitos que na recámara. despois de verte con 1000 metros, o que estou vendo agora parece que vai a fotogramas en comparación. Claro. Faltan FPS, faltan 120 Hz de monitor e... Ui. Aparte, mira, non esa, sei se esa comentamos... hitbox, Sí, que non sei se comentamos o tramo inicial, que ás veces hai un pouco atasco de lápidas. Eu creo que é o momento máis difícil, realmente, porque podes perder aí estúpidamente algunha vida ou dúas sen realmente dificultade pura, non? Sí, De reflexos. a ver, o tema estrategia tamén, por exemplo, que falábamos antes, Reivas e máis eu aí a micropechado, o tema é cando consideras que unha partida é boa, a partir de que metros son bons para dicir, vale, vou comezar a usar os osos, en plan non vou dar esta por mala ou por boa para poder seguir intentando. Entón, claro, no meu caso, tamén coincide a Reivas que a partir dos 300, 400, pois a partir de aí dis, bueno, pois esta voulle dar aí un intento a ver se isto é para facer competición. Pero en calquer caso xa vedes que chega a fame e volvenos a todos iguais ante a morte. Estou me poñendo filosófico ahora, Pau. Temos outro vídeo. Temos outro vídeo musical xa preparado. Así que creo que paga a pena. Se pode lanzar outra persoa por aí, porque senón... Espera, va a tomar aquí. Ahora, xa estamos. Imos todo pola realización. Imos todo. Dalle, Agos. Brinca! Vou pasar fame. Como ves, todo o do saúde mental vai moi ben agora mismo. Sí, sí. Etiopía ten fame comendo todo grelo, dende logo. Non sei, eu estou abraiado coas túas coa túa capacidade musical en primeiro termo e logo con estos clips que probablemente queden reservados xa descargados por varios dos nosos espectadores. Sí, de feito, que almacenarán no seu disco duro. Editados polo señor este que está aquí, ves? Este é un dos culpables. Outra anda por aí abaixo. A ver, é que verte en directo facendo estos momentos foi simplemente épico, Iago, tens que admitirlo. Ademais, fixemos aí un top 3 entre Agos e máis eu, que penso que, non sei, a xente vai disfrutar isto, vamos, seguro. Sí, eu creo que pode ser un novo formato de xogar a adiviñar a canción do tarareo. Porque así, evitamos o copyright. A min gustame saber que a primeira reunión, cando pases todo o corona e todas estas cousas, ou sexa máis seguro, gustame pensar que a primeira reunión que existe da comunidade de Twitch en galego podría ser nun karaoke. En plan, ali a altas horas, onda mañá, en plan, non quedar antes, non quedar pola tarde, quedarse directamente ás 2 ou ás 3 nun karaoke. Porque, bueno, creo que os karaokes vai ser de madrugada só. Non sei se alguén vai de tarde ou algo así, espero que non. Pero... sempre que foi un karaoke era o día seguinte xa, sí. Efectivamente. Sí, non? Sí, sí. Hai, coñezo algún de moi boa calidade, que inclúen cancións de Mecano, Cruz de Navajas, por exemplo. Deberíades verme cantando Cruz de Navallas. É unha... Non tedes un clip por aí, non? Non, iso non hai clip. Por sorte non hai clip. Iso se alguén ten ese vídeo, podería arruinar a miña carreira de cara a chegar ou que sei a ministro ou a presidente do goberno. Non poderías nunca. Bueno, por menos votaron a Maxim Huerta. En fin, creo que hai un último, claro. Hai un último clip, temos reservado un último clip. Sí, este creo que é Terbutalina. Sudar sangre, sudar sangre. Sudar sangre. Ah, no, aquí non un día. Está moi ben que ademais cantes as guitarras e as melodías de musicais, o sea, é dicir, ese é o público bo, é o público que demostra que sabe máis algo da letra, non? Realmente que non sabía a letra, por eso metí a parte musical. E di, está en inglés, non está en galego, que pasa que, en fin. Claro, é o estribillo pouco máis, non? Un pouco de... Estribillo pouco máis. Pero bueno, Terbutalina é moi recomendable, aparte foron
xente aí que se animou do Sí, sí. torneo de Grelo, que eso A tamén, participar. Sí, sí. eso é normalizar tamén, isto é un ocio como outro calquera. Ujú. Ou mellor. Sí, saudiños para eles, saudiños para a Trebutalina, non? Que tiveron este ano de parón, como todos os músicos galegos, un ano moi difícil, pero E que oxalá volvan. Bueno, por aquí nos comentarios están preguntando se vai a haber un torneo de SingStar de Twitch galego. Que opinades? Pode habelo, pero non vou estar. Eu creo que no SingStar está Cruce Navajas, Probablemente, pero xa digo, poder pode habelo, pero... Ti foches o que propuxo a idea do karaoke, agora tentas Sí, sí, consecuencias. a mí me parece... Pero eu digo karaoke as 2 da mañá, non karaoke sin estar. O sea, eu xa falo da RL, da RLive, non? Da Real Life. Ali si me tendes. No karaoke do sin estar, entende logo que non. Vaya. Iago, podemos botar un deste. Non sei se algunha vez chegaches a probar este tipo de xogos de... O do teclado guitarra, o dos Fret on Fires, ou... Aí está. Aí ven. Rapaces, O seu público rapazas, que se vai Estarme levantar. falando do Aquí Rock o One tendes. 3, por exemplo, este é o controlador do Rock One 3. Non sei se ve. Ten aí o de campeón do PlayStation. mundo, campeón galego, campeón do mundo. Sí, pois é o único que comprou. O sea, que son campeón e perdedor. Probablemente. No, Pois pero moi sí, ben, moi ben. De Guitar Hero disto de Rock One sí que teño aí un pouco de vicio tamén. Niso sí. Para se non me poñes unha guitarra de verdade que non sei No, os coñecementos non chegaron aí. Bueno, eso é unha... Non pasa nada tampouco. Eu sempre dixen que a mí flipábame cando vi a alguén pilotar moitísimo neste tipo de xogos, Frets on Fire ou rock, como se chamaban os de rock? Rock Band, Guitar Hero. Guitar Hero. Todos estes que pilotaban a Cristo bendito, pero pilotar de dicir, hostia, cando tocaban as cancións de Dragon Force a 200 BMP, tal, como tolos, eu dicía, hostia, se perderas a mitad do tempo que perdiches facendo iso no plástico, na guitarra, estou seguro de que te acabas fijo tamén a guitarra, pero non sei. Claro. Hai vicios e vicios. Claro, o único instrumento que niso sí que ainda se mantén un pouco cando xogas ca batería, que iso sí que algo se mantén. Sería por experiencia. Pero bueno. Pois nada, Iago, despedímoste, que sigas aí detrás, non? Na nave, estás como controlando os mandos da nave, desta nave que os está polas ondas virtuais de Twitch, e temos que dar paso con toda a honra que iso supón a compañeira Marx, que xa anda por aí. Moi boas, Compañeira. que tal? Vas facer maxia en Grelo, vas conseguir... Bueno, estiven agora o que durou o vosso streaming farmeando un pouco, porque senón ia dar pena. Empezamos a técnica do farmeo. Sí. É máis difícil Celeste ou Grelo? Porque isto pode ser a pregunta do millón. Pa min Grelo é máis difícil, non sei. Celeste como máis... Realmente non te presentamos, pero ti és unha xogadora de, bueno, polo que eu sei, bastante de xogos de plataformas, polo que eu vin se te dá bastante ben, ademais. É dicir, Bueno, eu sei facer cousas en Celeste bastante difíciles. E aínda, a verdade é que meteuseme na cabeza empezar e facer un speedrun en serio. E chegar, non sei, meterme aí un pouco no ranking. Xa, se me mete na cabeza vou facer. Eso está ben sempre. A actitude é esa, non? Constancia para sacar adiante as cousas. Que a ver canto Moi tempo ben. leva, pero... O tempo necesario. Pois nada máis, teu tamén aí comparte a pantalla se queres e vemos como sae esa habilidade co Grelo, co famoso Cando Samaín. Bueno, a ver, imos empezar, xa digo que non practiquei moito, e aparte que aquí ao principio pa min é moi lento. Non sei, a min váiseme a... Veis? Vedes, xa caguei. Podo volver a empezar en vez de pagar? Sí, non ten final. Correcto, aquí un telespectador comenta que Grelo é máis difícil que Celeste porque non ten fin, a verdade é que coincido. Bueno, que está pasando aquí? Oye, cuidado aí que hubo un atasco bastante potente, Sí. Inicial, cuidado, Non sei se subiron a dificultade aquí a algunha xente para que non gañe Mars. Hai que velo. Eu tamén son das que lle quita o volume. Pero ten graza, porque ao principio non lle quitaba porque dábame igual, pero en canto mencionaron que era así un pouco difícil de concentrarse, veña, continuamos, e que xa vedes aquí. Falar é difícil ao mesmo tempo.
É verdad, aí non podemos dicir que non. Bueno, entón teño unha pregunta. Ti tamén lle quitas o son, pero pos algo mentres. Faz como a Iago. Pois non. Ao mellor, non sei. Non, a verdade é que non. Dito outro xeito, ti es pura concentración, vamos. Por suposto. Que te esperabas? Además, mesmo conseguiu poñer a postura gamer especial, non? De que tirarse así un pouco para adiante na cara a pantalla e a concentración aumenta. Sabemos todos. Sabemos que aumenta un 15% así a capacidade de xogo. Moi bo salto por riba do morcego. Eu morrer de fame nunca. Non, iso non se debe permitir. Iso é unha táctica de Iago que sabemos que tampouco lle funcionou, O sea, non... A táctica de hibernación de ter 5.000 osos e logo tal, non... Pois animamos a todos os que estades por aí no chat a entrar no Discord de Twitch en galego. Xa non só pensedes que está reservado só para creadores ou estas cousas, ainda que tamén hai creadores, tamén podes pasarvos por ali para estar, pois saber cando se emite, incluso mesmo se algún día vos apetece empezar a emitir, que eu sempre digo, canto maior esa comunidade, mellor vai ser para todos e todas, pois tendes por aí o Discord de Twitch en galego, que aparte de que bota unha man todo o mundo, que preguntas calquera cousa e sempre hai alguén disposto a comentar, a botar unha man, se tes problemas co OBS, co Streamlabs, co facer un marco, que precisades para non sei que, se un micro, se comprar algo para emitir en streaming, o que sexa, aí tendes moita xente disposta a botar unha man, que moitas veces o mellor un non sabe, ou non entende, ou non tal, pois aí hai moita xente disposta a botar un cable que non é pouco. Correcto, tedes por aí polo chat, acabo de pasar o enlace, se vos queredes unir, sodes sempre benvidos e benvidas. Ahora mesmo canta xente hai, Antón? Podes dicir así canto... Agora mesmo penso que... Bueno, non seremos moitos porque empezamos fai pouco, pero penso que xa superamos as 50 persoas. Que pode parecer pouco, pero é relativamente novo o servidor. Sí, o servidor que leva unhas semanas, non chega o mes, non? Non, que va, leva, penso que menos de 2 semanas. Pois animada aí a entrar, porque a verdade é que está moi ben, ademais téndolo, como digo eu, moi bonitiño, non? Con diferentes seccións para repasar dende directos, o YouTube, a xenda, a taberna, non? Podes estar, sobre todo, para min é moi útil para saber quen está conectando. Xa sabedes que ahora mesmo a comunidade de streamers galega que emite en galego está subindo bastante, entón case sempre realmente ao longo do día tendes a alguén para ver un directo. A min pareceme algo que hai 5 meses nin contaba, nin pensaba que íbamos ter que facer case cola, non? Para non pisarnos directo. O sea, a min isto parece a mellor noticia do mundo, non? Que non que sobre, porque non sobra ninguén, pero dende logo que non falte naide. A min pareceme genial. Acaban de comentar por aquí polo chat que Mars está entrando na zona. Carlos, algo que comentar deste concepto que sei que coñeces? Na zona, a zona de Tetris Effect, falamos, non? Xa sabedes que teño unha ese morcego. Eu teño unha perdición con Tetris Effect. Tetris Effect é o GOTY que debería ser o GOTY durante 3 anos, polo menos. Non sei por que non o gañou no seu día, a verdade. Ainda que creo que estivo aí nominado en alguna categoría. Pero a zona, precioso concepto a cámara lenta. Pois, como comentábamos, non Twitch en galego, animade aí a xente, ou, por exemplo, mellor vos non queredes, ou si queredes, ou xa estades, pero animade a outra xente a entrar, non? Que ao final tendes aí as vosas canles o mellor para falar, para comentar, para o que irades. Eu sempre digo que mellor estar que non estar nestes casos, para estar, sobre todo, pois sabendo o que ocorre neste mundo. Para dentro todos que é unha festa. Exactamente, que ao final é o que ten que ser. Non é aparte hai días que literalmente, é dicir, se algún día entrades e vedes a 2 persoas que pensades que están levemente enfermas porque están falando ás 5 da mañá, pode que sexamos Iago máis eu, non vos estranedes, eso é relativamente habitual nos nosos horarios, pero eu que sei, somos streamers, temos horarios moi raros. A verdade é que a min asústame. Ui. A min asústame a vosa saúde mental con esas madrugadas de 4 ou 5 da mañá aí.
Máximo, batió o propio récord, Mars. Non pode ser. Aquí estamos. Está chegando 600, que ben. Sí, señor. Temos aquí un novo récord en directo persoal, que sempre é bonito ver como se superan as marcas. Está on fire ahora mesmo. Está coa flechita para arriba, como dicíamos no Pro ou no FIFA e tal, e coa flechita para arriba do xogador. Sí, agora é como que xa empeza a ter a mesma velocidade todo o rato. Non sei ata cando acelera. Dixeronme algo así como... No, ata os 200. A partir dos 200 xa é a mesma, sí. Bueno, vale, pois... Que pasa que psicolóxicamente o mellor estamos como pensando isto vai máis rápido, vai máis lento. Temos unha nova oportunidade. Non pasa nada, Mar, sen prisa. Se temos que alongar este directo media hora máis por ti, vou non facer que o saibas. Moitas grazas, non creo que... Eu creo que morro de seguida, non te preocupes. Ui, aí vou. Mira, se chego aos 1000, xa, para min xa é moitísimo. Eu creo que podes, co tema do que che quedan aí os osos e tal, eu creo que sí que dá. Son as 9, que levamos unha horiña de directo de retransmisión e achegámonos ao Ecuador, por un lado, do directo, pero tamén estamos moi preto de chegar esas 10 da noite, na que se pecharán as... Bueno, pues como se diría, as inscripcións non exactamente, pero sí o envío ou a recepción de novas fotos con novas marcas. Xa sabedes que na revista Morcego tendes por aí o tema en directo, como vai ao vivo, o marcador. E comentan por aquí, estánse mandando ánimos. Aquí fixeron unha pregunta interesante para Mars, de feito, que di unha muller: non quero distraer a Mars, pero xa que unha rapaza, que opina, bueno, referíndose a Mars, que opina ela das mulleres nos videoxogos? Pareceme interesante que opine diso, xa que é algo que lle toca de preto. Pois sí que pareceme que hai pouca visibilidade. Non sei, sorpréndeme que sexa eu a única galega streamer de todos, non? Realmente sí que invito a... Porque eu coñezo un montón de rapazas que xogan a videoxogos todos os días e non sei, o fan ben e tal, pero sí que pode ser que teñamos como un presuicio de que xoguemos peor ou cousas así que non sei, tamén é porque xa se xuzga, non só se xuzga a nosa forma de xogar, senón o xénero xa de entrada, non? E bueno, a ver se vai cambiando a cousa un pouco. Vou morrer de fame. Aí. Que aparte moitas veces é que son presuizos totalmente absurdos. Mira, aquí tedes o mesmo exemplo. Eu xogo a plataformas tamén, pero Mars xoga bastante mellor que a min. E non pasa nada. A ninguén se cae o honor. Ai, non. Estamos chegando aos 1000, Que non o collen. Pero da igual porque podemos continuar, non? Pero dalle, continúa que ainda... Non había máis osos. No, pero cando morres de fame non te deixa. Claro. Entón, non sabía esa mecánica. O deixamos aquí. Eu xa estou contenta. Mira, 998. Non está mal. É un bon número, Tes que mercar para o Nadal, para o sorteo Nadal, tes que mercar este número, que acabe en 0, 998. Sí. Lembra. O da lotería é así como o videoxogo máis intenso que hai. Correcto, hai xente que, por lo que me comentan aquí, xa está coa cervexa no sofá véndonos tranquilamente. Moi positivo ese enfoque. Xa formamos parte da súa vida, formamos parte da programación habitual de cada casa. Dentro de pouco Twitch en galego con canle propia a Movistar Plus. Sí. Se alguén se lle ocorre, se alguén ten contactos por aí, que nos metan. Mars, pois que máis? Alguna cousiña máis? Preséntate se queres propiamente a canle túa, fai un pouco de autobombo, non? Un pouco para que a xente se apunte aí a dirección. Vale, veña, a ver. Bueno, eu son Mars Marcelin, como vedes aquí en baixo. Agora mesmo teño un problema de marketing, que é que en Twitch chamome Invaders Mars. Fáltame 3 semanas e 3 días para poder cambiar o nome a Mars Marcelin e que a xente non se lía a cabeza. E, bueno, eu fago, pois, streams de videoxogos que me gustan, porque, a ver, eu tampouco, non sei, non teño tantos videoxogos, non sei, xogo a cousas moi raras. Así que, bueno, se vos gustan as cousas raras, pois aquí está, aquí estou, a vos.
E logo teño unha canal de YouTube que se chama Mars Marceli tamén, na que, bueno, está enfocada a crear cousas en xeral. É que non sei moi ben todavía, pero eu estou aprendendo a facer cousas e vou vos ensinar como os fago, basicamente. Outro día fixen un room tour da miña casa, pero en modo Game Boy, nun programa moi guai que se chama GB Studio, por se alguén quere poñerse tamén a facer videoxogos, que estaría guai. De onde és, Mars, ti? Eu son de Narón. Pois de Narón ao mundo. Dende Narón ao mundo temos a Mars conectada, que non é pouco, Pois nada, en teoría, bueno, ainda é cedo, hoxe estamos aquí cumprindo, nunca vi unha retransmisión que a xente estivese sempre en cada momento conectada para ir tamén de reloxo, isto case unha tolemia. Ahora estamos vendo o paseo pola casa, non? Que di aquí Mars, ti está lo vendo, non? Tamén, sí. Sí. Vale, É teño puro retro, puro retro. Teño curiosidade, como se te ocurriu facer isto? Pois boa pregunta. Mira, eu estaba buscando tutoriais de como facer pixel art, porque dixen, gustaríame deseñar videoxogos, gústame os indies, gústame o pixel art, por que non aprender? E neses tutoriais atopei un rapaz que ensinaba este programa, non? Entón empecé a miralo e dixen, bueno, pois nada, e para practicar dixen, pois vou facer a miña casa. E logo así, pensando en facer un vídeo para YouTube de Celeste, dixen, mellor fa outra cousa. E acabei isto. Acabei a miña casa e dixen, pois nada, un proxecto menos. Que ben. Oye, están comentando por aquí, polo pinganillo, Antón, que, claro, Mars superou a túa marca dentro de Grelo. Non sei se queres tentar algo. Non sei se queres intentar en directo. Eu, na miña vida, xa hai Grelo de sobra. É dicir, eu agora deixo que os demais disfruten. Me parece un enfoque moito máis positivo. Ademais, se me superou en directo, me parece perfecto. Pero eu agora mesmo xa é como que estou suficiente Grelo na miña vida. Esa é a frase. Agora estou esperando o seu seguinte videoxogo, cando saia o probarei, pero de Grelo xa... É que vendo estos resistos que fan Reis, Base e compañía, eu síntome abrumado por esos números. Penso, que vou facer aquí? Eu tamén. Claro. Pois nada, Mars, graciñas por estar hoxe por aquí connosco. Placeriño inmenso. Pois sí, igualmente. Un placer, sí. Veña. Pois nada, nos quedamos por aquí. Imos repasar un pouco esas clasificacións, a ver como van. Temos con 12.534 metros, marca absoluta, marca bestial, a Reis Bass Live, como vedes aí, nome completo, que lle saca case máis ben, 8.000 metros o seguinte clasificado, que é o noso querido Iago, con Recuncho Gamer, con 4.793. Temos cun pouquiño menos, 4.456 a Víctor Bello 21. Temos con 3.174 metros a Paulocha. Temos con 2.976 a Bryce Royan, que xa estivo antes xogando. Temos con 1.172 metros a BS Virus, ou Virus. Temos a 1.100 metros, Orgulloso Galego. Este será Anxo, pode ser? Ou sí, Orgullo Galego, vale. 1.002 metros temos a Terbutalina. Non sei, Miguel ou Mon, un deles dous será. Temos con 998 metros a Mars, que acaba de entrar neste top 10 con esa pedazo marca. E temos con... Bueno, por aquí me din que eso non foi Anxo. Nega maior. E por último, con 891 metros temos ao noso querido Antón, aquí presente, como doro da nave hoxe. Si, eu son o pequeno de toda esa lista, non me podo comparar. Cuidado, pero de 10, quero decir, o sea, non está mal, moita xente quedou moi por baixo. Eu non estou aí, por exemplo, quero decir, realmente eres como un deus entre humanos aínda. Entre estas 10 persoas podría ser unha deidade para moita xente. Non sei, pensa. Hai que ver o lado positivo das cousas. Eu que vexo o de Reis Base que me estou pa a cabeza. Sinto moito. Eu creo que está afectado. Eu sei que Antón está afectado por... Que vai, que isto pasou porque... Afectoulle a... Non, pero eu creo que a Chi non lle gustou que entenderan o xogo desta maneira, competitiva de buscarlle a trampa un pouco. Eu que, a ver, teño certa pasión polos indies, e tío, sabes,
eu desfruto moitísimo do mundo dos indies e sobre todo de como están deseñados do cariño que lle pon a xente a facelos e demais. A min tocoume un pouco na alma ver este rollo de farmear, non podo mentir, tocoume un pouco a patata no sentido de por que farmeades neste videoxogo, co bonito que era, por favor. Pero bueno, a ver, eu celebro que a xente lle dé outro enfoque ao videoxogo, pero non é o meu. E Reisbas, non sei, entre todos te pagaremos unha reunión para ir a Grelos Anónimos ou algo, que os saiban. Grelos Anónimos, imaginaste que existen. Pois nada, Antón, se queres tamén, xa que estás aquí, porque estás evidentemente, fai un pouco a tu bombo do que fas ti en Twitch, porque ti és un das primeiras persoas que vin que empezou a streamear en galego, ademais facelo de xeito moi constante. En plan, se queres falarnos un pouquiño do que fas ti. Sí, non sei, xa sabes que se me dá un pouco mal darme bombo a mí mesmo, entón sempre o intento, pero me sae mal, como cando te das de morros porque te metes a ti mesmo a zancadilla así de ridícula vida, pero a cuestión é que sí, bueno, non sei, eu fago directos, bueno, vedes por aquí, máis ou menos, que teño un alcume, non me gusta moito que me chame por este alcume, tío, sabes, que Inowell, é un pouco curioso porque me chamo así en Twitch, pero teño unha canle que así, se chama Inowell, e fago directos de indies, tolemias raras. Bueno, o último día fixemos unha cousa con moitos problemas técnicos, pero curiosamente a xente lle molou igual porque estivemos facendo o parvo e penso que ese é un pouco o meu enfoque agora mesmo en directo, é dicir, non só xogar indies, senón indies que ás veces fago parvo con xente, o paso ben e o disfruto, e que ese é un pouco o meu enfoque dos videoxogos. Pásalo ben, desfrutar. Cando non desfruto dun videoxogo, cando me rallo demasiado ou cousas así, non me gusta, pero cando realmente collo un xogo que me resulta divertido, sobre todo se xogo con xente, moitas veces a comunidade de Twitch galego fai, bueno, misións grupais e tal, e xogamos así a cousas que son divertidas de ver, que son divertidas de xogar, e penso que moitas veces eso de que sexan divertidas de xogar se traduce no directo, é máis divertido de ver, é máis ameno. Bueno, isto foi épico. Xa, isto non podo ni nombrar este momento. Pois aquí aparece un streamer que se chama Mosiño, que non sei, increíble o seu gameplay de sigilo, é o único calificativo que podo dicir dende aquí. Cada vez que intentamos afrontar unha escena con certo sigilo, de repente aparecía como un deus entre explosións, Mosiño de fondo, e todo era un gran meme que me pareceu maravilloso. O sea, é que maravillosa é a palabra. Foi un momento épico. Sabendes agora como perfecta aterraxe. Perfecta. Digo perfecta. É finalmente producido por Michael Bay este final abrupto. Se vedes unha cruz de alguén que morreu, ese é Mosiño, por favor, seguídeo en Twitch. Tamén dende aquí, xa que estaba Antón tamén, falar outra persoa que está aquí detrás de Twitch en galego, que é o famoso Agos Reigosa. E digo famoso porque algúns que levamos tempo polas ondas digitais galegas, Agos estuvo metido en bastantes proxectos, colaborando ou traballando arreo para seguir adiante deste. Orabos de podcast, orabos de páxinas, orabos a min soame dende Memoria Pixelada, a Mola, a non sei, unha chea de cousas. É unha sorte telo por aquí, porque unha das mentes detrás de Twitch en galego, entón, Laura está producindo, está preocupado de que todo o mundo vaya entrando ou de anotar algunhas cousiñas e facer aquí unha escaleta preciosa, así que graciñas por estar aí, compañeiro, que non é pouco, como decimos aquí, isto non está pagado, só podemos pagar con moitas grazas e moitas cousas. Aparece, está aquí presente. Ahora mismo estou a demasiadas cousas. Agos, veterano da industria galega das ondas digitais, Pois sí. Na miña época era todo con casé, ahora é moito máis moderno. Por que Twitch en galego? Por que crees que é necesario que exista un sitio onde poidamos acudir? A mí surdiume un pouco como necesidade propia, porque eu son desa xente que pasa moitísimas horas en Twitch, máis das que debería. Quizá non tantas como Reibas en Grelo, pero bueno, unha cosa intermedia aí, un punto intermedio. E era o que botaba en falta, porque eu sí consumo moitas outras cosas en galego, podcast, YouTube, revistas como a revista Morcego, revistas en papel como Tempos e outras, e cando chegaba a Twitch sí que era algo que non atopaba. Entonces, pois un pouco de aí foi cando empecé a buscar, cando atopei pois a Antón, a Enxebre e
E a Brais, eu creo que foron os 3 primeiros que atopei. Isto foi a mediados, finais de agosto. E a partir de aí un pouco dixen, bueno, pues vamos a facer a conta de Twitter. E debo decir que a primeira semana dixe, isto é unha tontería, vou non quitar de diante que isto vai me interesar a min e a ninguén máis. Pero bueno, aí quedou, non daba moito traballo, ahora dá un pouquiño máis, pero paga a pena. Xa digo, eu sempre direi, son estas pequenas cousas que alguén fai un día porque quere, porque aquí ninguén está obrigado a case nada, non? Pero no sentido estricto de querer facer, e sobre todo facelo, que ao final moita xente di quero que haxa máis contido, quero que haxa máis cousas, quero que non sei que, pero mellor somos nós os primeiros que temos que dar eses primeiros pasos para crear as cousas, non? Entón, eu de logo agradezo, non? Como, xa non digo como director de Morcego ou como persoa que llevo, senón xente que a min que me gusta ter contido en galego, agradezo que xente como a ti pois estea sempre aí traballando, porque ao final é un traballo, quero dicir, non outra cousa, entón. É algo que disfruto moito. Cando ves a mosinos trocar cousas, todo paga a pena. Todo compensa, está todo pagado, queda todo pagado. Todo compensa. Na verdad que sí, descubres a xente que fai cousas moi guais e polo amor ao arte, porque ao final aquí todos o hace polo amor ao arte e pásase moi ben, descubres xente que fai cousas moi guais e que non se ven. E tamén animas a outra xente que as faga, porque eu non sei se o recoñecerá, pero aí Iago é un dos descubrimentos, bueno, todos somos descubrimentos deste ano, porque ao final temos os meses, pero Iago está dado callo a 20.000 cousas, que sempre nos rimos del, porque tengo o reloxo de Hermión, non sei se vos acordades deste reloxo que servía para volver atrás no tempo, para poder asistir. Para darlle a volta e volver atrás. E volver ás clases. Pois nos con Iago sempre decimos eso, porque fai o podcast, fai os vídeos en directo, fai os retransmisións en Twitch, en YouTube, fai 1000 cousas que non sabemos como lleva o tempo. E eu creo que esas cousas pues tamén axuda que estemos xente detrás apoyándoas para que saian adiante. Que ao final é un apoio moral, porque aquí en Galicia, e no contido en galego a maioría é apoio moral. Pero sí. Para os que queredes ir máis aló do apoio moral, recordade que a revista Morcego ten un Patreon, que é un dos Patreons, curiosamente, un dos Patreons máis exitosos que hai dentro da comunidade de medios de videoxogos, porque sacaran aí pouco unha lista, non sei que medio fora, creo que, de Buego, a base de datos de videoxogos e tal, e realmente estábamos entre os 10 medios con máis apoio da xente, entón graciña sempre por estar aí, e se algún día algún de vos que nos estades por aí queredes ler Morcego e queredes apoiar tanto o podcast que facemos a Grutiquiza Maluque, podedes ir ao noso podcast e darlle aí 2 euriños, 5 que vexades. Noutro sentido, falando de Patreon, tamén o señor Antón ten un Patreon, mira, aí o tendes, coas súas ventaxes. Bueno, supoño que a maioría de vos sabedes como funciona Patreon, que non deixe de ser un apoio co que eu realmente con isto que fago, pois, en poucas palabras, pagar colaboracións, pagarlle a xente como a Diego Pazos, que está en Eurogamer agora mesmo, pois que fago unha píldora para o noso podcast, pagar os servidores, pagar un pouquiño vai todo por aí, non? E logo tendes que dicía, o Patreon de aí o rapaz Antón, que ten un Patreon tamén, apoyadeo, aí ten que mercar os xogos, senón o rapaz está perdendo cartos aquí, mentras saque esas xoias indie do sitio. Oxe, Carlos, perdona que te interrumpa, pero din por aquí unha colaboradora túa, aí publicita o Patreon de Morcego. Ela sempre, eu Ana, sombreiro para baixo, sombrero fora, que é a gran Ana. Pronto, creo que tendes aí algo programado con ela, non? Un streaming ti mesmo. Creo que tes aí... Sí, o luns. Que xogo era? Pois realmente, aínda que vou facer un pouco de spoiler, un xogo chamado Struggling. Un pouco raro que me preguntes ti, porque me diches ti, pero... Pero que non me que xogo era, que non sabía que xogo ibas facer, entón, pero vale. Sí, pero imos facer aí un pouco de Struggling, que basicamente como de unha masa amorfa e cada un manexa un brazo. Ana sostén que xoga mal, eu sosteño que iso me dá exactamente igual e que o vou pasar ben xogando, así que veremos que pasa no directo, non sei. Eu debo decir que estas cousas temos no noso Discord unha xenda onde se pode ver o que vai vir para tamén a xente que se quira organizar un pouco mellor e que moitos da xente que estamos en Twitch en galego gracias a que a xente nos sigue e nos ve en directo, pois temos aí como un nivel máis e que se pode a xente suscribir a nosas canles tanto pagando como con outros medios como un Amazon, como tendo Prime, que te podes suscribir a unha canle gratuita que a ti non che costa nada, e a xente que fai directos e que lle aportas todos os meses, que tamén son outras formas de
de darlle soporte a xente que fai contidos e coa que disfrutamos. Pois sí. A verdad que sí. Xa sabedes, entrade no Discord, entrade no Twitter, entrade... Instagram temos tamén en Twitch en galego, non o sei, que o Instagram recoñeza... No. Pois nada, mellor, que eu recoñezo que Instagram non é a miña rede social favorita, non acabo de vela para este tipo de contido, pero vaya, que tendes o Twitter, que tamén está aí automatizando as cousas de cada vez que hai un streaming en galego, pois sale aí, xa o tendes para se queredes seguir en directo. E nada, está creo en directo, por exemplo, se vos estamos aburrindo, cousa que dubido moito, porque somos aquí unhas xentes maravillosas, tendes creo a Mosiño en directo por aí facendo das súas, creo que está con Yapi Psycho, xogo de Baroque DK Games, que son os creadores, bueno, que están en Coruña, quero dicir, simplemente, un xogo galego que está en galego, entón téndelo aí a Mosiño xogando. Creo que xa está por aí. Sí, un momento Falade. Que te preguntan por aquí, Agos, xa, bueno, a pregunta é realmente para nós os dous, supoño, e se cadra para Iago tamén, pero nos preguntan aquí que opinas de abrir un TikTok. Iago eu creo que entramos xa na barra boomer. Esa sería a pregunta para dirixida a Antón. No, debo decir que Iago, que está aquí presente, ten TikTok. Vale, eso non o sabía. Por aludido. Agora quero máis información disto. Por aludido entra, non? Pode entrar por duelo, podes botar... Por probar. O sea, de momento ainda non vou bailar porque pois, o que estou poñendo son os clips do YouTube, que tamén estou poñendo polo Twitter e polo Instagram. Pois nada, pois tamén no TikTok. Por agora só canta. Sí, a miña idea é facer bailes, pero bailar sintonía do Tetris, do Super Mario, este tipo de cousas. O sea, facer coreografía e tal, todo iso. Nada, eu xa marchaba, Veña. Sí. Realizador na sombra. Deixaremos que siga a festa. Efectivamente, porque mira, detendes agora en directo, non está con Yapi, pensei que estaba con Yapi porque sí que estes días, o mellor é para a semana cando empeza a retransmitilo, que tiña aí, sei que o lera en algún sitio. Algunos días co Yapi Psycho. Sí, a mí xa me sonaba. Bueno, ahora está co Assassin's Creed Valhalla, sí. Que ademais encontrade ese Mosiño un auténtico xogador de Ubisoft, do que controla a historia, do que sabe, é sempre un plus, non? Tato para alguén que viva tanto a saga e que fai, ademais que xoga moi ben, vaya, non... Pasouse aí nada o Hades o 100% tamén, creo que conseguiu o último trofeo, pasou un en directo e tal, foi unha gozada verlo facer esas runs. Fagamos un apunte de última hora, se me permitides, e que ahora mismo estamos tendo unha loita explosiva, como te gustaría Mosiño, entre Dani Conde, que é a persoa que está detrás do Discord de Among Us en galego, tamén moi recomendable, e o gran John Amil, que todos coñeceredes polas súas bromas de pai no Twitter, entre outras cousas, e que tamén anda detrás de outras contas. Polo posto... Como en galego, que moita xente non que estábamos aí. Como en galego, a famosa conta de Gal. Pois están ahora mismo en Twitter loitando polo posto 15 na clasificación xeral para que logo vexades que non só importan os 10 primeiros postos, sino que aquí se loita por cada posto da clasificación total. Por cada metro, non? Por cada yarda, que dirían por aí. Pois sí, señor. Pois sabidiños tamén a eles que andan por aí, tamén forman parte desa comunidade galega, non? Ao final deste entorno digital, sobre todo, por exemplo, John, non? Que é unha lenda realmente en Twitter e en todos estes ámbitos, que estivo metido en mil historias tamén, en moitas relacionadas cos videoxogos, ademais, non? Sí, sí. Pois nada, Agos, despedímoste, sigues por aí na sombra tamén, como Iago, pero iluminado. Como Among Us. Pois nada, imos darlle paso a unha personalidade enigmática, un emblema tamén do Twitch en galego, que é o famoso Dinaf. Famoso Dinaf? Non o teño moi claro, Dinaf, o acento na aguda. Sí. Compañeiro, que tal? Representando a norma ortográfica é así. É verdade, como está escrito. Representando a Galician Gamer. Se queres xa de entrada, presentaste ti así un pouco que Galician Gamer e damos ya aí a algunha partida. Vale, a ver, eu isto non audito facelo, así que non sei se me sairá moi ben, pero bueno, Galician Gamer foi unha canal de YouTube que quixemos abrir hai un... Agora xa abrimos o sea, o primeiro vídeo subimos en xaneiro, pero xa nos viña de atrás a idea. Quixemos abrir uns amigos e máis eu, fan de Jan, os que tenedes visto máis vídeos, pois os teredes máis ou menos localizados. E queríamos abrir unha canle, pois, bueno,
sobre todo centrada o tema máis recurrente eran os videoxogos. Bueno, porque digamos que nos consumíamos ese tipo de contido en algún momento, pues, o mismo que contaba Agos antes, ¿no? Queríamos que ese contido que consumíamos, pues, poder consumilo en galego. E hai un momento no que dis, pois, non o hai, pois, faino ti. E bueno, así empezou un pouco todo. Eu non esperaba chegar tan lonxe, non chegamos, como que non somos ninguén, ¿no? Pero ainda así, eu recordo o día que pasamos a barreira aos 100 suscriptores e dixen, non me podo creer que empezásemos en xaneiro e estemos xa aquí. E bueno, de cando en cando damoslle tamén un pouco ao Twitch, da que non somos streamers demasiado recurrentes, pero temos, como se chama... Temos Antón e máis eu feito algún directo interesante. Sería un bon modo de definilo. E non sei se máis ou menos cubrín o todo, ou se queredes que conte algo máis. Sempre digo barra libre para o que te digas, pero se non se quero xa pasamos a acción e vemos as túas mans funcionar en grelo. Vale, se eu non tengo moi claro a que, o sea, que vou a... Dame un segundiño. Vale, isto é. Non teño moi claro exactamente que é o que vou a facer aquí, porque a verdade, pues, non sei, presteime, pero non aspiro eu a facer nada máis que o ridículo en directo, que sempre é un obxectivo, ¿no? Pero... Que sempre é, acórdate disso. Pero entón... sabes que iso non difire moito dos nosos últimos directos, ¿no? Básicamente. Non sei se isto está xa na pantalla ou... Sí. Sí, pois... Bueno, como vedes, asegureime de estar a 0 osos. Eu, ademais, o récord que teño de grelo, a verdade, teño no móvil, non aquí no ordenador. Isto instaleino agora para que fose máis cómodo de xestionar. E bueno, non sei, o sea, o meu récord máis ou menos está nos 400 metros. Eu veño aquí un pouco a demostrar que tamén se pode xogar a escalas, digamos, máis baixas que... Hai outra liga, non? A ver, evidentemente hai unha que se chama Primeira División, pero isto é como no fútbol. Temos segunda B, terceira, e tamén se xoga o fútbol. O sea, o Pontevedra hoxe xogou co Compos en segunda B, e aí estivemos vendo, non hai problema. Hai divisións. Eu, en tempos, agora xa, pois hai tempo que non o fago, pero en tempos remaba, facía piragüismo, slalom, se queredes a modalidade. A verdade é que moitos non remábamos por gañar nada, sino simplemente pola diversión de remar, de competir, de todo, do ambiente, e eu penso que o mismo é importante que base tamén nos videoxogos, que non sexa solo os grandes xogadores, os grandes triunfadores, tipo Reisbas, ¿no? Sino que tamén, pois, estamos outros que simplemente estamos aquí, pois, para pasalo ben, e eso é moi bonito, é moi todo. Que outras ideas veremos pronto na canle de Galician Gamer? Mira, eu podo che dicir que era o que tiña en mente, o próximo vídeo que tiña en mente, porque teño pendiente un de Tales of Berseria, dende hai bastante tempo, pero como non tiven moito tempo de ilo xogando, de ilo acabando, eso de momento está pendiente. O próximo vídeo que eu teño pensado é un falando un pouco, pois, un pouco disto mismo que estaba dicindo agora, ¿no? De non todo é gañar na vida, que me viu un pouco a cabeza ese tema. Xa podía deixar isto grabado e xa o publicaba así. Pero un pouco falar deso de, bueno, que non todo é gañar na vida. Isto viu-me a cabeza, pois, unha semana que tiven que xogar as clasificatorias do LoL porque iba a xogar Clash con Agos e outra xente e tiña que estar clasificado para poder xogar. E volvín a entrar en contacto con esta xente que é a comunidade tóxica do LoL e dixen, esta xente necesita saber que na vida non todo é gañar.
non sei, quería facer un vídeo así ao respecto de que tamén na derrota hai unha dignidade e, ademais, se non houvese derrotados, se non houvese perdedores, non habería gañadores. Normalmente, por suposto. Que a veces parece Gústame ese positivismo que derrocha Dinaf. É unha... Eu procuro, ademais, estás batendo o teu propio estás batendo ese récord de ordenador que tiñas aquí. Sí. Eu procuro ser... Dime. Ui. Non, di, por favor, di. No, eu procuro ser máis positivo en cámara do que a veces son en persoa, porque a veces en persoa como que fago determinados comentarios que eu non os fago, sabes, o sea, non é o que penso realmente, pero ao mellor pues, me paso de ácido ou tal. Bueno, e acabouse, non sei se queredes que siga xogando ou se xa o... Home, como vimos de tempo, podemos deixalo aquí se queres. Xa en breve podemos deixar o Grelo o seguinte invitado falando un pouco hasta que tal, pero non sei que estaba dicindo. Que na vida real es un pouco cabroncete. Pero no, o sea, virtual menos cabroncete. No. A ver, a veces, o sea, esto, por exemplo, vou no simplificar co vídeo de Dragon Quest. Eu recórdome falando cun amigo de Dragon Quest 11 de estar contando con bastante vehemencia certas cousas que non me gustaban tanto do xogo. E logo, cando hai un momento no que me dou conta, digo, pero si este é o meu, como vos mandei o podcast, si este é o meu GOTY deste ano. Este xogo encantoume, por que parece que non me gustou cando estou falando del? E é unha cousa que a veces pues, procuro correxir, ¿no? Procuro transmitir un pouco máis de positivismo do que a veces pois transmito, non sei, cando non me dou conta de como estou dicindo certas cousas. Eu, o sea, non é que eu faga unha personaxe que non son, eu non me converto en outra persoa cando saio en cámara, pero sí intento que determinadas cousas que cando as penso digo, no, isto igual o podía estar comentado de outro xeito ou de outro tal, pois procuro que ser un pouco máis correcto, ¿no? É que non sei, penso que hai que procurar sempre transmitir positivismo, que xa a vida ten suficientes cousas malas como para que nos llas engadamos. Que morro. Pois quedamos con esa mensaxe, Dinaf. Quedamos con esa mensaxe que me parece necesaria e precisa neste tempo. Imos, co seguinte invitado, entón. Graciñas por estar, Dinaf. E nada, Antón, imos recibir as persoas que máis falamos, do que máis falamos hoxe, non? En plan, unha lenda xa que levamos tatuada no peito, que percorre polo noso sangue, que non é outro que este famoso... Témolo por aí? Aí está, temos a Reis. Moi boas noites. Sabendes que incluso ten silla profesional, é dicir, non hai escapatoria. Aquí a xente non anda con bromas para xogar. É o que toca. Cando queres ser un streamer é o que che pide o corpo. Reis, vas primeiro clasificado, a falta de milagre ou tolemia é imposible que baixes o segundo posto, que nunca se sabe, que a mellor aquí alguén aparece fai maxia, pero vaya, Reis, constancia pura para sacar esa marca ou? Sí, ao final este xogo é un pouco que decía Antón, non? É un xogo que se lanzou pois para pasar un bo rato, para amosar skills de teño axilidade co dedo, no teclado, no móvil, pero claro, chegou un punto que se formou esta competitividade onde a xente quería imos bater un récord, hai un premio, imos farmear osos para non perder nunca, tal. Entón, pois, é basicamente o segredo deste récord, é adicarlle moito tempo, farmear osos, e despois tentar non morrer de fame, que ao final é o que falaron todos, é o máis difícil, porque unha vez perdes, finalizou a partida pola fame. Claro, a ti xa temos que preguntar directamente por consellos para que o resto dos mortais adquiran como facer algo así, non? Non, a verdade ten un pouco que ver, entre outras cousas,
coa constancia esa da que falades de que non se che vai a cabeza mentre estás xogando, que ao final que non lle das, que che fallan os dedos, é un pouco... O consello é, non morras de fame, memoriza onde poden sair os osos, porque ao final é un patrón que se repite, non? Cada 3, 4 lápidas vai che sair un oso, para que non perdas a fame, non? Pola fame. Entón, pois é un pouco eso. Tentar non morrer de fame, sabendo onde poden salir os osos, canto tes que saltar. Gústame a tua mente analítica de saber este tipo de cousas, falando de patróns, falando de tal, afondaches tanto no xogo que ao final xa escase parte da historia de Grelo, non? E creo que iso é importante, pero sobre todo gústame que xente como a ti apoyara, non? En este evento apoyara de tal xeito, non? De botarlle tantas horas, sobre todo porque ao final creamos como un relato, non? Ao final todo este evento crea un relato interno onde botamos unhas risas todos e todas, e iso creo que é importante. Se xente como a ti, como a Brais, como a Dina, ao final non tería a mesma graza, non? Entón forma parte deste... como diríamos na gruta, dolore interno. Sí, ademais, como que se fala moito en plan, pois mira, Reis sacou isto, non sei que, fixo moito tal, pero nada desto sería posible sen a xente que o fixo. O sea, creo que pouco se fala do tremendo xogo que sacaron, que está moi ben deseñado, que é moi bonito, é simple, pero xa nesa simpleza, a min polo menos, e a moita máis xente, por suposto, lle aportou horas de xogo, de querer gañar, de querer ser mellor, querer superar a outra xente. Parece unha tontería, non? Pero este traballo entre comunidade e creadores é o que lle está dando tanta vida a isto que temos. Eu son un streamer moi novo e hai xente que leva traballando moitísimo por ampliar esta comunidade que temos, non? Entonces creo que é esa base o que nos dá a hombros de xigantes, non? Temos o vídeo por aí, teaser, que subiu hoxe en Reis, pasando dos 10.000 metros, que, por certo, antes de darlle o play, que non sabíamos si iba a ser posible. Os propios creadores dixeron que non sabían se o petar o 9.999 era o límite, non tiveron que velo antes de, por se acaso, funcionaba. Ímoslo entón. De feito, xusto por eso, dixen, vale, vou gravar a pantalla, ainda que me vaya un pouco máis lento o xogo, ainda que morra, mentres tanto teño osos, pero por si peta o xogo aí queda esa grabación, non? Estamos chegando aí o límite. Que de feito aí se ve que... Es un momento de silencio absoluto para... É que, claro, aquí eu xa estaba tan concentrado que nin me dera conta, pum, aí foi, o sea... Aí foi. Que barbaridade. Que barbaridade, neno. Que barbaridade. Esta foi a carreira dos 12.000 tamén? Ou simplemente chegaches aos 12.000? Foi esa mesma. Sí. Xa non, é imposible facer, estando mentalmente sano, facer tantos metros e ter que repetilo para facer un récord. Non me daría olla. Creo que estiven que... Creo que o cronometrei foron 2 horas ao final. 2 horas cortando os descansos, evidentemente. Sempre vou ver xente, joder, que leva os xogos un pouquiño máis aló do que en principio ofrecen, non? Porque realmente o que dicías ti, non? Que chegaches a ter o método de pasar os 200... Se non chegaba a 200 metros, xa nin facía run, simplemente almacenaba os osos, tal, todas estas cousas, non? Que son detalles, pero realmente son detalles, como digo, analíticos, empíricos, de como consigo eu facer isto dun xeito, e vos atopastes esta clave por aí, pareceme superinteligente. Claro, é un pouco... como queres xogar a este xogo, non? Hai 2 formas. Unha é a que decía Antón, que é por pura diversión de vamos facer o máximo de metros, pero cos osos que temos, non? Que a min me parece, sinceramente, pese a ter este récord por botarlle moitas horas, pareceme a forma máis entretida, non? De a ver canto sou capaz de facer sen morrer, sen gastar osos de antes, tal. E despois esta forma que fixen eu para este reto que foi eso, se non pasa dos 400, 500 metros, non me la partida, non penso gastar ningún solo oso. E foi un pouco o segredo de así xa estou concentrado, sei que estou nunha partida boa e que podo seguir sen medo a perder estúpidamente osos, non? Na cabeza tes a cifra de canto sería a run que máis fixeches en morrer, sen osos polo medio, sen revivir? Sí, máis ou menos, sen morrer e sen gastar ningún só oso, creo que cheguei aos 600 e pico, non creo que pasara dos 700, sen utilizar ningún só. Utilizando os propios da partida sí que cheguei a algo máis de 1000, pero ata aí, o sea, é moito máis difícil, non?
Evidentemente, claro. Xo dicíamos hoxe, aí fora de micro, non? Igual había que ter as dúas categorías, igual a RAM Claro. máis longa sen revivir e logo a que, bueno, pues utilizando as propias normas do xogo, revivindo todas as veces que un quixera, non? Efectivamente. Moi ben, Antón, tes algunha pregunta? Porque tes que ter algunha pregunta seguro. Que teño algunha pregunta. De feito, mira, vamos a previr un pouco os desenvolvedores. Para o seu próximo videoxogo, eu xa estou pensando no seguinte, porque teño curiosidade. A min, cando dixeron imos sacar un xogo mensual, dixen a tope con isto. É dicir, todos os vosos xogos van a estar na miña carne, seguro. Así que isto xa me pareceu a hostia, pero a maiores disto, que é como que penso que deberíamos de previros un pouco de ti, basicamente. É dicir, se o próximo xogo de Arume ten farmeo, vas a farmear? Probablemente. Probablemente, Arume non podo mentir. Estudos, por favor, quitade farmeo no vosso próximo videoxogo. Os demais queremos chegar, honestamente, aquí dende o corazón, queremos chegar tamén a xogar e a ter a opción de que este home non nos faga sentir como a nanos. Por favor, en serio, dende aquí vos lo pido. Reis, piden LEDs. Piden LEDs, Piden o LEDs. público pide LEDs. Sí, xa vin agora que estaban aí os comentarios que decían faltan LEDs. Non faltan LEDs, o que pasa é que os teño camuflados, non? Teño aquí que na miña canle de feito teño posto para que me canxen por coins, por estas Hostia, qué moedas de maravilla. cambio, para que poñan as luces que queiran. Xa que pedían as de discoteca, que ás veces as poño cando me motivo nun xogo, cando estou así facendo un pouco parvo, xa poño este lucerío así a tope, non? E incluso Pogrelo, que parece unha tontería, pero sí que tiña as luces postas para que se configuraran e poñer os verdes, e aí están. Ahí Entonces está. xa xogaba a full, decir, a tope co Grelo, non? Pero bueno, un pouco esa tontería, non? Es streamer, es gamer, tes que ter os LEDs, pois quixenlle dar un pouco de diversión a eso, non só telos aí de fondo. Hai confinamentos e confinamentos, eso está claro. Aquí cada un con LEDs e sen LEDs. Parece Vigo no Nadal iso, dien algún. O sea que pois nada. Achegámonos á rectísima final desta historia, non? Deste torneo, do primeiro torneo internacional de Grelo. Quedan 10 minutiños para pechar, en fin, para pechar anotacións. Reis, non sei se queres botar unha en directo, non? Sí, Eu creo que claro. era o tal. Sí, claro. A ver, é certo que eu xogo no móvil, non? Porque me parece moito máis fácil de acadar máis puntos, non? Porque estás máis en contacto coa pantalla, tes máis reflexos que ao final nun teclado estarlle dando clac, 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 clac. E moitas veces o segredo de non perder osos tontamente ou de non morrer de fame por non coller os osos é poder darlle así un clic super rápido de reflexos, non? Entón, pero sí, eu encantado, estiven ademais xa coa pantalla aquí aberta, así que é outra cousa que dixeron antes que era a música, non? Eu ao contrario que Mars, eu sí que necesito música para estar a tope concentrado ao máximo. E o que me puxen é unha lista motivacional que o único que ten é tecno, que ten uns ritmos tan marcados que ao final como que me fai estarlle dando continuamente a pantalla, non? É un pouco xa de tolo, de pum, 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 pum. Entón, bueno, pues, ese é o pequeno entresijo que hai. A ver. A xente que está aí vendo, anotada na libreta, se algún día queredes batir este récord. Aí imos aí. Pois aí está. Teño aí 400 osiños farmeados, non moitos tampouco. E de feito, aquí está que non... Nesta pantalla non teño tanto... Teño 926 metros así de chill de xogar ou de estar en streaming, que me dei conta de que cando falas ou cando estás en streaming é moito máis difícil de acadar puntos. Eu, as máximas puntuacións son eu solo, coa música, concentrado e único obxectivo, non? Non entreter a xente, nin nada. Ese soño, aí, É un pouco que comentaba a xente. Esta é a parte máis complicada porque tes que coller todos os osos posibles para non perder ningunha sola raya e que a partida sexa válida, non? Que teñas algo. E moitas veces saen estas cousas que son morcegos, lápidas, aí moi preto unhas doutras e che fan perder de súpeto
cando só levas 200 metros ou 100 e pico, e a reiniciar outra vez, e volver a chegar. É un pouco máis... Había ese mítico dilema, bueno, esa mítica tontería de decir, non? De sempre haberá un asiático que o faga mellor que a ti, non? No tema dos xogos, da guitarra e todo isto, pero aquí sempre tenemos un reis que salte mellor que a ti en grelo, dende logo, o sea, non hai outra. Eu sempre digo eso, non? Sempre hai un asiático que fai todo mellor e coido que nesto non fai falta que sexa nin siquiera asiático, non? Que lle adique o tempo, reflexos, simplemente unha persoa sen vida, como a min, non? Que diga, vou xogar a isto, sen parar, como un tolo. Pero bueno. Mira, ese é un glitch que me saliu moitas veces, non sei se o vistedes en pantalla, que aquí xa yo deixo os creadores, que sai como un morcego, pero despois desaparece, é como un mini infartito. E outras veces pasan esas cousas, que aparecen os morcegos así, en plan, esta galleta é miña, non a collas. E isto agora, pois, é un pouco, bueno, non pasa nada, non? Pero cando estás en 7.000, 8.000, xa é como, merda, non teño tempo para reaccionar, teño que facelo todo ben, teño que coller todos os osos e están salindo morcegos para trolear, non? Que tamén é un pouco esa diversión. Aí. Correcto. O noso amigo Dina te acaba de definir no chat como o asiático de Twitch galego, que os saibas. Sempre dando cariño, é dicir, non estamos criticando a ningún colectivo, pero que saibas que eres o noso chino farmer, basicamente. Eu vexo como un cumprido, non? O sea, que sempre son os mellores os que destacan en todo que diste, que aburrido sempre están aí, pois, oes. Que me dera ser en todos os xogos tan... non sei, dedicado en a vida, non? En xeral. Dedicarme a todo tanto tempo. Bueno, eu teño unha pregunta, e non para Reisbas, senón para Carlos, porque aquí se falou moito de como xogamos a grelo e demais, tal, pero eu nunca vin xogar a Carlos a grelo. Eu creo que houve algo, por aí, eu creo que cheguei a medio emitir, A min soame, ou non, pode ser que non o sei. O mellor fixo non Discord, e non... Sabes que en Discord podes meter aí en directo un momentiño. Non, eu dinlle máis no móvil. No móvil creo que cheguei a non sei, 700 ou así, en plan, pero eu nunca farmeei, o sea, era chegar de o que fora nesa partida, o sea, normalmente contaba como 20 das anteriores, levaría como 20 e pico os anteriores, pero que nunca me, non, o meu cerebro, sabes, aí está, sabes o meme este do cerebro brillante, que cada vez máis brillante, logo todo o corpo humano brillante, e todo isto, non sei se sabedes ese meme, pois eu non cheguei nunca a ese nivel, en plan de, hostia, claro, isto pode facerse así, podes farmear neste xogo, non o pensei. Pero nada, son maliños, non. Require unha concentración que non estou disposto a costear en directo, vaya. En directo nin fora de cámara, vaya, como digo eu. Rei, 438, non está nada mal. Imos ver se supera, eu creo que sí, que chegarías a superalo, non? O récord agora. Non digo o teu récord puro, digo o que tes aí marcado. Sí, ese sí. O que pasa é que un pouco cando perdes xa a primeira vida, cando tal, aí como que descorchas, non? Empeza todo a morrer, perdes concentración e tal, pero sí. É un pouco eso, agora contas 1, 2, 3 lápidas e sabes que sae un oso e tes que saltar xusto. Home, agora é menos concentración, non? Pero como que xa prevés que che vai salir. É un pouco memorizar eses patróns. Se che sale un oso solo, é probable que teñas despois unha lápida, entón tes que alongar o salto para non morrer. Pouco, aí está, cousas así, pero bueno. Comentábamos algo por aquí, que o mellor era na partida do Buscaminas aquela que retransmitín. Pode ser que votase unha nese momento antes, sí, pode ser. Non me acordo aquel día. Acórdome de ser a canle de Twitch de Buscaminas máis vista de todo o mundo. Conseguímolo. Twitch en galego é un dos logros de Twitch en galego, realmente. Este momento de Buscaminas puro en galego con a máis vista de Twitch. Eso non podemos negalo. Ao César o que do César. Pasamos a barreira dos 600 metros. Entrei nese directo que fixeches ti e a verdade é que sorprendeume verte xogar ao Buscaminas tan motivado. É que, a ver, as cousas ou se fan motivado non se fan. Eu dentro non vou encender o Twitch, eu retransmito moi pouco. Pero, home, non vou retransmitir. Para un día que retransmito non vou estar ali dando
puta pena. Eso hai que facelo con actitude. O Buscaminas é unha ciencia que habría que estudiar nas escolas, que é un xogo moi divertido, pero dá igual. Non vou entrar... Non é o Tetris Effect, pero bueno. Estuve estes días co xadrez, tío. Hai que... Despois, como vin Gambito de Dama, estuve estes días xogando xadrez online en Chess 24 ou o que queiras. Hai 1000 canles de xadrez. E realmente podría... É o eSport original, porque o xadrez puido ser moi rápido xogar a través de internet e podemos falar de eSport, supoño, realmente. Non é un xogo que se pode xogar a través dun ordenador e que xa está, non? Entón, o verdadeiro deporte electrónico. Ti non és do xadrez, Antón? Eu, na verdade é que os xogos de mesa en xeral non se me dan moi ben. Dicir, eu son máis de xogos de plataformas, accións, este tipo de cousas. Estamos chegando xa a barreira dos 800. Aos poucos, imos aproximándonos aos 1000. Din por aquí que Mars tamén fixo stream de xadrez hai nada. Moi grande, compañeira. Sí, verdade. Pois sí, creo que recibiu, isto non é broma, creo que recibiu un impulso brutal. Todas estas páxinas de internet de xadrez e de streaming e tal, coa broma de Gambito de Dama, recibiu un plus bestial. Co tema da serie nova esta de Netflix, por se estades, que é Gambito de Dama, non é o do X-Men que se meteu agora a disfrazarse de dama, non. É o Gambito de Dama é unha apertura de xadrez. E hai unha serie en Netflix que fala sobre unha xadrecista que chega á cima, non? Como muller e como xogadora. Estamos chegando aos 900, pasamos os 900, e ainda hai moito oso aí que gastar, Está claro que Reis, dentro das partidas en directo, foi a que mellor fixo aquí que vimos a tal, non hai nada que dicir, é unha auténtica forza natureza. É o que este home. Ai, case. Sí, a verdade é que o dos osos parece unha tontería, pero se consigues enlazar unha boa partida, poden durar moito, O sea... E que logo quería... que o xogo, que non sei como plantearon a nivel programa, non sei se é procedural ou ten algún patrón cada X partidas, non? Te gustaría saberlo, a verdad. Supoño que será procedural. O sea, semi-aleatorio, quero decir. Claro, supoño que sí, pero sí que... eu entendo que isto é totalmente aleatorio, non? Pero sí que é certo que chegados a un punto como que xa ves un pouco... Ves un elemento da pantalla e xa sabes o resto que van a salir despois, non? Claro, digo que semi-aleatorio non pode porque entón terías cousas raras. Quero dicir, aleatorio todo non pode ser porque terías cousas moi raras. E nunca pasan cousas excesivamente raras. A veces que se xuntan un par de cousas, pero ten que haber... seguro que teñen regulado bastante. Claro. Apertado para que non se volva loco o xogo. Por exemplo, o tema da posición dos osos, non? En xeral, soe ser sempre moi repetitiva, sabe? O xusto en riba das cousas pequenas, xusto así... ás veces super arriba, e moitas veces coas lápidas grandes está ou pegado ou un pouco á esquerda ou á dereita, non? É como ten esas zonas onde salir. Entramos no minuto final desta, non da retransmisión, pero sí no momento en que podría ocurrir un milagro, unha especie de tolemia colectiva que acabe destronando a Reis, cousa que dubido bastante, pero está aí, está aquí, era o noso lixido, como di no chat, o noso Neo, e controla o que quere, non? Mesmo xa están bromeando de que controla o seu sistema este tío que elixe como cambian os números, como cambian aí os osos, non? Pode ser. Ás veces sí que teño que dicir que cando estabas solo xogando, sí que é certo que para ter un pouco máis frescura mental, non? Sí que era en plan, a ver, onde vai salir o seguinte tal? A esquerda, non sei que tal. Tentaba como adiviñar onde iban salindo. Moitas veces sí que salía, non? Entonces era como... Non vas a estar 2 horas así cos ollos abertos como a un tolo mirando po xogo, sino que tamén tes un exercicio. Atentos que chega, son as 10 da noite, polo meu reloxo do ordenador, isto está sincronizado, entendo, co mundo, e xa podemos decir que Reis é o gañador do primeiro torneo de Grelo. Podes liberar as mans, isto está feito. Temos aquí 12.534 metros, o gran Reis Bas consegue hoxe... a coroa non do Fall Guys, senón a nosa coroa LEDs, os LEDs locen nesa habitación, aparecen as cores de Grelo e non temos nada máis que estar agradecidos a todos que nos estades vendo e sobre todo moitos parabéns a
este pedazo de xogador que descubriu a forma, descubriu o método e potenciou ese método ata límites insospeitados para gañar esa pedazo de lámina que van facer aquí os nosos queridos, bueno, que xa está feita, pero que Pedro e Edu entrarán agora tamén para falar e supoño para felicitar a ti en persoa, non? E compartir algunha opinión do que chegaches a facer. Entra Pedro, entra Edu, xa os temos por aquí, sorrintes. Hola. Moi boas. Edu, Pedro, isto non sei, asustados de que alguén conseguira levar a este límite o... Estamos bastante asustados, eu creo, a verdade. En plan, non sabíamos nin sequera que se podía chegar a tal nivel no grelo, sinceramente. De feito, eu pensaba que petaría aos chegar aos 9.999, así que enhoraboa, Reis, vas a verdade, porque estamos bastante sorprendidos. Moitas grazas. Edu, evitaches na programación o efecto 2000, pero o efecto 2000 de 999. Estás muteado, creo, Edu. Pois sí que estou. Foi completamente sin querer, de feito, eso, esta semana tiven que comprobar se realmente funcionaba ou non, porque fun con medo, a verdade. Nunca esperamos que a xente pois superase esa barreira. Nin siquiera contábamos con que a xente fixese moito máis de 1000, realmente. Entón, pois, wow, increíble, noraboa, de verdade. Antes non o preguntamos, pero realmente, cales son as vosas marcas máximas, Edu, Pedro, os creadores do xogo? Cheguei aos 1000 e pico. E xa está. Eu cheguei aos 200 e pico e xa está. Porque teño a vantaxe de saber máis ou menos cando saen, e Pedro non, porque non se dedica a programar. Pois xa sabedes a quen dedicar esa lámina feita por Pedro. Podemos vela de novo, a ver se podemos compartir esa lámina de novo por aí, porque a verdade é un traballo pois moi chulo de Pedro, esa ilustración do gran cadelo que é Grelo, que xa queda un pouco no colectivo aparte do colectivo Arume, quero dicir, no colectivo das nosas memorias colectivas con este evento, co Twitch en galego, que é o primeiro grande evento, non? Por dicirlo así de algún xeito, e que haberá algúns máis deste estilo de varias xente retransmitindo. Eu sei que esta xente de Twitch en galego xa ten pensado retransmitir os Game Awards, esas galas dos GOTY. Non sei que mentes brillantes estarán ese día. Eu xa dixen que estarei dormindo que a 1 da mañá, pero sei que hai madrugadores por aquí que estarán. Aí tendes a lámina de Grelo, que é unha maravilla, a verdade. E teño que decir que esta lámina é unha das razóns das que fixera o seguinte récord, porque eu tiña os 7000 e tiña pensado facer puntuación, pero xa decía, vaime levar moito tempo, vai ser moi difícil, e xusto esa mañá saliu a lámina e dixen, é preciosa, teño que facelo, puxen o móvil e dixen, veña, imos aló, a por o que saia. Que bonito. Moitas gracias. Pois queda nada, Reis, e que barbaridade, eu estou abraiado. Eu creo que todos estamos un pouco abraiados con como fixestes estas cousas, pero sobre todo, se algo estou abraiado é por a todo mundo ou esa gran cantidad de xente que nos seguiu hoxe durante esta retransmisión, non? Que sempre é agradable ver que fora de facer as cousas tamén hai xente disposta a recibilas, a velas e a xogar con elas, como no caso de Grelo. Entón, parabéns a ti, pero tamén graciñas a todo o mundo que seguiu esta retransmisión, graciñas a todo o mundo que participou nela, graciñas a Mars, graciñas a Dinaf, graciñas a Galesport, neste caso a Millán, graciñas a, por suposto, Edu Pedro por crear Grelo, graciñas a Agos, graciñas a Iago, graciñas a Antón, e non sei se me esquezo de alguén, Antón, que ti de cabeza mellor andas mellor. Penso creo que dixen, non? Non nos esquecemos de ninguén. A Brais tamén estivo xogando. Brais estivo por aí. E, por suposto, a toda esa xente que está no chat comentando, colaborando. E nada, imos ver unha última, unha ollada a clasificación, que xa temos tamén por aí, para ver quen entrou nos últimos momentos, porque houbo cousas. Temos, con 12.564, o gañador, evidente, a Reis. Temos no segundo 4.793 a Recuncho Gamer e dicir a Iago. Temos con 4.456 metros a Víctor Bello 21. Temos con 3.174 metros a Paulocha. Temos con 2.976 a Bryce Reyán. E temos aquí, que entrou aí nada no último momento, 1.699 metros a
Angiran, que difícil son os nomes de Twitter e dos xogos que vos poñedes de alcumes en vez de poñer Charlie ou Carlos ou Antón, como facemos por aquí. 1172 BS Virus, 1100 metros Orgulloso Galego, 1002 Terbutalina. Acórdome xa, cando vin a primeira marca Trublita dixen, mima, estou forísima deste xogo. Bueno, E aquí por polo último, chat din que ese nome é Mariña ao revés. hostia, a xente está coeficiente intelectual 2000. É dicir, non quero saber que, de verdad, mente brillante e o mundo expandindo o universo. Sodes geniais. Pois Mariña, que entrou aí en ese posto 6, que a verdade ten moitísimo mérito, vendo como xoga esta xente, como toma, totalmente meritorio. E por último, que non menos importante, entrou tamén nesta parte, ademais entrou aquí, xogando en directo, entrou Mars, no posto 10º, con 998 metros. Antón, estás forísima, tío, quedaches fora da táboa redonda. Xa sabes de sobra que eu teño un enfoque máis cooperativo que competitivo da vida. Quizáis por ideoloxía non o sei, pero eso xa son paranoias miñas. Estos señores se llaman cooperativo, bueno, colectivo Arume. Penso que igual teñen un pouco desta noción tamén. Así que, non sei, esperar o seu próximo videoxogo. Pues aí estaremos. Se podemos decir algo ao final. Eu estou moi agradecido, creo que Pedro tamén, creo que temos unha comunidade maravillosa e isto xa nos superou, de Grelo xa non é noso, é de todas realmente, é precioso isto. Sí, a verdade, de feito, comentaba o outro día con Edu que o bonito de crear algo realmente cando xa supera o propio creador e a xente xa fai del cousas como o rollo este de repañar osos que non se nos ocorreu na vida, así que moitísimas grazas a todos polo recibimento e nada, xa faremos máis cousas. Agradecidas que quedamos con vos co voso traballo e seguro que volveremos ter algún, se non é un torneo, será algo similar para poder xogar os vosos títulos futuros que agardamos con ansia. Graciñas por estar hoxe connosco, graciñas tamén a Reis por estar, por gañar, evidentemente. Parabéns. E nada, vou invitar aquí a que veñan por última vez, que aparezan por aquí o noso querido Iago e o noso querido Agos, porque eles son parte fundamental deste directo de hoxe, son as mentes, ¿no?, detrás desta cousa. Así que veña, graciñas por invitarme a min, eso sí, pola miña parte, graciñas por invitarme a participar nesta aventura. Porque eu sempre digo que estas cousas son un pouco aventuras, porque nunca sabemos que vai pasar. Non sabemos se vai haber unha persoa no chat, se vai haber 20, 30 ou 10.000. Pero o truco... Aquí acaba de surdir unha discoteca. Sí, ¿no? Hostia, tenles, é verdad, perdón, verdad. Igual o truco era ese do Grelo, Eu non digo nada, pero isto pode rematar. O sea, que as puntuacións máis altas... Das 5 da mañá. As puntuacións máis altas son as que teñen LED. Sí, son as que teñen LED, eu que estou vendo. Ollo, hai unha dinámica, non odiamos os LEDs, xa sabemos que somos anti-gamers, vale. Pero igual estaba aí. Temos un gato tamén, atentos a... Colaboradora habitual, creo que é chica, non? Ou sí, femia ou... Femia, Pois esta creo que era colaboradora habitual nos directos de Iago. E nada, eu despídome tamén de vos, de todo o mundo do chat, desta historia que eu creo que estivo genial. Entón, parabéns a xente que estivo detrás, que me invitou, e graciñas a todo o mundo que está no chat, que sodes os mellores, sempre digo, que sen vos isto non ten sentido, que non ten. Así que nada, Agos, Antón, Iago, graciñas por todo, e vémonos na seguinte, que non vai tardar moito, seguro. No, seguro que non. Graciñas a todos. Aburiño. Chao, chao.